Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación do Concello de Melide do martes 7 de outubro de 2025. O primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta da sesión anterior celebrada o 10 de setembro de 2025. Votos en contra? Bueno, por unanimidade. Punto número 2. Ditame sobre a aprobación inicial da modificación orzamentaria número 31/2025, suplemento de crédito 1/2025. O acordo que se propón é, primeiro, a aprobación inicial, aprobar inicialmente o expediente de modificación orzamentaria número 31/2025 vía suplemento de crédito 1/2025 para consignar orzamentariamente a contía de 900.000 euros e facer fronte ao gasto específico e determinado que se corresponde coas áreas de gasto 1, 3, 4 e 9 con cargo ás aplicacións orzamentarias financiadas por remanente de tesourería para gastos xerais derivado da liquidación orzamentaria do exercicio 2024 que se indican na táboa que se acompaña. Segundo, tramitar o expediente de modificación orzamentaria conforme se sinala no artigo 177 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e no artigo 38 do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril, considerándose o presente acordo de aprobación inicial polo Pleno como definitivo, de non presentarse reclamacións contra o mesmo durante o prazo de exposición pública. Terceiro, que no suposto de non se presentar reclamacións na súa contra, considerarase definitivamente aprobada dita modificación orzamentaria, debendo cumprirse o trámite da súa publicación, resumido o orzamento por capítulos no Boletín Oficial da Provincia e no taboleiro de anuncios deste Concello, segundo dispoñen os artigos 127 do Real Decreto Legislativo 781/1986 do 18 de abril e 169.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo. En outro caso, procederase de acordo co previsto no número 1 deste último artigo. E cuarto, que de conformidade co establecido nos devanditos artigos se remita a copia de modificación orzamentaria á Administración do Estado e á Comunidade Autónoma de Galicia para os efectos legais oportunos. Portavoz, baixe. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moitas gracias. Boas tardes a todos. Dentro do Partido Popular queremos deixar clara a nosa postura sobre esta modificación orzamentaria de 900.000 euros que o Goberno local pretende aprobar financiándoa co remanente de tesourería para gastos xerais. Non estamos ante unha cuestión menor. 900.000 euros é unha cantidade moi importante para un concello como o noso e merece ser analizada con responsabilidade e con transparencia. O Concello de Melide pechou o exercicio 24 xa con déficit, incumprindo o obxectivo de estabilidade orzamentaria con 53.000 euros en negativo, según o informe oficial da intervención. É precisamente por iso, por ese incumprimento, que foi necesario aprobar en xuño deste ano, un plan económico financiero no que se comprometían a controlar o gasto e garantir o equilibrio das contas. 3 meses despois de levar a cabo este plan, este Goberno trae unha modificación de crédito que vai xusto no sentido contrario. Aumenta o gasto corrente, utiliza foros municipais e pon en risco o cumprimento deste plan. E non o decimos nós, é dicir, o día de intervención municipal que non é favorable e advirte expresamente de que este gasto pode afectar negativamente a estabilidade orzamentaria e a regra de gasto, e incluso derivar en medidas coercitivas do Ministerio de Facenda. E, ademais, leo aquí o que aparece, sendo o resultado do control permanente previo do expediente de incumprimento, xa que se estima un déficit ou necesidade de financiamento ao final deste exercicio de 496.000 euros. 496.382 euros, prácticamente medio millón de euros. Non é a previsión que se está estimando en este caso. O que se propón é gastar 900.000 euros do remanente da tesourería, un diñeiro que non é novo ingreso, senón o aforro acumulado de anos anteriores
e destínase, ademais, a gasto corrente, é dicir, mantementos, limpeza, publicidade, festas, parques, luz, etc. É dicir, gasto ordinario, que debería estar previsto no orzamento inicial. E cando a estas alturas do ano se traen a un pleno gastos correntes por 900.000 euros, iso só pode significar dúas cousas. Ou non se planificou ben o orzamento do 2025, ou se gastou máis do que se podería gastar. Ambas cousas son preocupantes porque revelan unha mala planificación e improvisación total. A Lei de Estabilidade Orzamentaria é clara neste sentido. Cando unha administración ten superávit, debe destinalo a reducir a débeda ou a investimentos financieramente sostibles. Non pode usarse para incrementar gasto corrente e menos aínda se se incumpriu a estabilidade no exercicio anterior. E a realidade é que o Concello xa ten aprobado un plan económico financiero o que obriga a extremar a prudencia e non a realizar modificacións que poidan poñelo en risco. Desde o Partido Popular creemos que gobernar é priorizar, planificar e cumprir cos compromisos legais e económicos. O remanente de tesourería non é un caixón sin fondo, senón que é un instrumento para garantir liquidez e estabilidade, e non para tapar o exceso de gasto corrente. Por todo isto, o noso voto será en contra desta modificación, non porque non se poidan facer modificacións orzamentarias, senón porque esta concretamente non é responsable nin prudente. Vai contra o plan que vostedes mesmos aprobaron en contra o principio de estabilidade que todos deberíamos responder. Nada máis. Moitas gracias, señor portavoz. Vas falar ou non? Non, simplemente que vou a deixar que o defenda o responsable de Economía do Concello. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra o portavoz de AMLD. Vale, traemos a este pleno a aprobación, como xa ven na orde do día, da modificación orzamentaria como suplemento de crédito, como se dixo, por un montante de 900.000 euros a cargo do remanente de tesorería. Como di tanto a memoria da alcaldía como nos informes de intervención, isto ven dado porque temos un alto grado de execución orzamentaria. E como temos o obxectivo claro este goberno é manter o período medio de pago nuns niveis áxiles e rápidos. E para cumprir con ese obxectivo e que os provedores deste Concello cobren en tempo e forma, faise necesario dotar as partidas orzamentarias máis deficientes de máis recursos. E porque este Concello ten un remanente de tesorería alto, nestes momentos 3.813.160 euros. Por tanto, a solvencia económica deste Concello está garantida e, por tanto, podes empregar o remanente de tesorería para gastos xerais. Sabemos que neste momento o Concello de Melide ten un PEF, un plan económico financiero que aprobamos hai uns meses. E había 3 medidas que se propoñían nese PEF. A primeira era a fundamental dar máxima importancia ao principio da anualidade orzamentaria, procurando que todos os gastos correspondentes ao ano sexan executados íntegramente no dito exercicio e erradicar, na medida do posible, a utilización da conta 413. Con este uso do remanente de tesorería, o que intentamos é cumprir con esta primeira medida, chegar ao 31 de decembro coa conta 413 o máis reducida posible. A segunda medida era un compromiso de dispor de saldo de remanente de tesorería para gastos xerais naquela cuantía que permita cumprir tanto a estabilidade orzamentaria como a regra de gasto. Como ben di no informe de intervención, o remanente de tesorería de 3,8 millóns de euros, saldo suficiente, que aínda usando os 900.000 euros quedarían 2,9 millóns de euros de remanente. Nestes momentos non vai ser o que finalmente sexa o remanente, e como se ve nas liquidacións anteriores dos exercicios dos anos anteriores, o remanente quedará moi por riba desta cantidade de 3,8 millóns de euros. Polo que seguimos a cumprir coa solvencia económica, porque, como ben di os informes reiterados
de intervención, a solvencia económica mídese ao ter remanente de tesorería positivo e aforro neto positivo, que hai que lembrar que o aforro neto positivo do último exercicio deste Concello foi de 1,1 millóns de euros, o que se aforrou en un só ano. E a terceira medida é non acudir a fontes de financiamento alleas, é dicir, a créditos. Por tanto, este Concello e este Goberno non ten pensado en ningún momento, nestes momentos, en acudir a crédito orzamentario. Esas eran as tres medidas que se propoñían no PEF. E que din os informes o informe de intervención? O informe de intervención di, textualmente, infórmase desfavorablemente a tramitación da citada modificación orzamentaria de constatarse, repito, de constatarse que a finais do exercicio se incumpre cas reglas fiscais. Sería desfavorable se ao final do exercicio, unha vez feita a liquidación, non se cumplen cas reglas fiscais. E tamén di, deste xeito de constatarse, se ao final pasa o incumprimento das reglas fiscais na liquidación do orzamento correspondente ao 2005 que se realizará o ano que ven. Por tanto, se se incumple, incumpliría o PEF. Pero estáse falando de maneira condicional en función do que pase ata o 31 de decembro. É certo que houve unha serie de gastos que non estaban contemplados no orzamento. Por iso, como soe pasar en todos os concellos, porque ao longo do ano xurden gastos non previstos, como arranxos urxentes e non demorables para o seguinte ano, ou con colaboración con entidades, etc., que non estaban previstas no presuposto. E como ven na proposta, e se pode sumar, entre o mantemento de infraestructuras, abastecemento de auga, tratamento de residuos, alumeado público, está en torno aos 500.000 euros, que é máis do 50% do que se prevé que poida gastarse dos 900.000 euros. Esta cifra dos 900.000 euros fixémola dunha forma holgada. Non quere dicir que se vaya a gastar todo, que se vaya a consumir toda esta cantidade. Quixemos ser bastante precavidos para non afectar demasiado á conta 1413. Esta proposta, como dixen, non afecta a solvencia económica. Como dixen, tuvemos un aforro neto de 1.114.000 euros e un remanente de tesorería de 4,2 millóns de euros. E queremos seguir, como dixen antes, ter un período medio de pago dos máis baixos de Galicia, hai que dicilo, que neste tercer trimestre, neste último trimestre do ano, foi de 2 días e hai que seguir nese camiño. E, polo tanto, esta é a miña primeira intervención. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, fala do plazo medio de pago a prevedores, pero se o orzamento é tan axustado que teñen que tirar de remanente para pagar as facturas ordinarias, iso non é cumprir. Iso é unha evidencia de falta de previsión. Un concello responsable planifica os pagamentos no seu orzamento anual, non abre créditos extraordinarios nestas alturas do ano para cubrir o que xa se sabía en principio desde principios de ano. Vamos a ver, o que hoxe traen este pleno non é unha xestión prudente, é un cheque en branco para gastar. Traer agora unha modificación de 900.000 euros, casi 1 millón, para pagar, efectivamente, festas, mantementos, limpeza e publicidade non é boa xestión. É chegar tarde e mal. É tapar buratos con aforros e non cumprir o que vostedes mesmos aprobaron hai 3 meses. Porque non o decimos nós, é dicir, o día de intervención municipal. Cando un informe técnico advirte dun posible incumprimento da estabilidade orzamentaria e da regra de gasto, o mínimo que se espera dun goberno responsable é frear e reflexionar, non pisar o acelerador do gasto. O remanente de tesorería non é unha hucha máxica, é o aforro de todos os meridenses. O diñeiro que garante que o Concello poida facer fronte ás súas obrigas, aos pagos e, sobre todo, ás emerxencias. Cando un Concello comeza a tirar de remanente para pagar gasto corrente, o mesmo se unha familia utiliza os seus aforros para pagar a luz ou as compras no supermercado. Pode facelo un mes, pero se o fai sempre, acaba sen aforros. E iso é exactamente o que está pasando aquí.
están gastando do que queda dun colchón municipal para cubrir o que non se planificou. E despois de 6 anos gobernando, non vale seguir falando do pasado, levan 6 anos xestionando este Concello. Se o orzamento non chega, é porque non se fixo ben. E se se incumpren as regras fiscais, é porque non se controlou o gasto. O tempo das excusas, neste caso, xa pasou. Agora, o que a veciñanza espera é xestión, é rigor e responsabilidade. Por iso, desde o Partido Popular, votamos en contra, porque non se pode gobernar gastando o que sobra como se fose diñeiro propio. Porque o remanente non é para facer máis festa, é para garantir o futuro. É porque, ao final, gobernar non é gastar máis, é gastar mellor. E hoxe, o que vemos é o contrario, máis gasto, menos estabilidade e ninguna planificación. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Ana. Ten a palabra o portavoz de AM. A ver, di que estamos acabando co remanente de tesorería. Desmíntelles as liquidacións. Todos os anos a liquidación demostra que, aínda usando o remanente de tesorería, seguimos estando sempre no mesmo nivel de remanente, nos 4 millóns. Quer dizer, por tanto, non se está eliminando nin acabando co remanente de tesorería. Pero quero aclararlle que unha cousa é a estabilidade orzamentaria e outra é o déficit. Non existe déficit neste Concello. O aforro neto, xa expliquei, que era 1,1 millón de euros. Vale? Entón, e o presuposto, que debería saber, os presupostos, os orzamentos, son o método que ten as administracións para avaliar os ingresos e gastos, pero é unha previsión. Vale? Os orzamentos modifícanse ao longo do ano, porque pode haber máis ingresos, ou pode faltar ingresos, dependemos moito de transferencias de outras administracións, e pode haber ou máis ou menos gasto, en función das circunstancias que se vayan a dar ao longo do ano. Pero claro, o 15 de setembro apareceu unha noticia que me pareceu interesante na Voz de Galicia, aunque fala de Santiago, e titulaba "A deuda de Santiago con empresas escala os 12,8 millóns de euros a maior de Galicia". Pero dentro da noticia di que os pagos pendentes de 25 concellos da área de Santiago, onde inclúe a Melide, só hai 2 concellos con 0 euros pendentes de pagar facturas, que é o Pino e Padrón. E o tercer concello con menos facturas sen pagar é o de Melide, que a 30 de xuño só tiña 869 euros. É dicir, é o terceiro concello deses 25 con menos facturas pendentes de pago. E di a noticia, con respecto ao período medio de pago, este medio resalta, este indicador que mide a disciplina das administracións nas súas liquidacións, destacan 8 concellos que empregan menos de 10 días para pagar facturas. Trazo con 7, Boimorto con 6, Melide con 5, Tordolla con 3, Boqueixón, Padrón e o Pino con 1. É dicir, un dos menos destes 25 que analizaba. Por lo tanto, os datos están aí. Non temos débeda con provedores. O período de pago, o período medio de pago é o dos máis baixos. O último trimestre, xa o dixen antes, é de 2 días. E os únicos préstamos que se deben neste Concello é cos da Diputación que nos viñeron herdados do anterior goberno. Como ben dixeches, o informe de intervención di que na situación actual poderíase dar unha estabilidade orzamentaria negativa de 496.000 euros. Pero esa é unha estimación, non son datos reais, porque tamén hai que ir aos informes que hai que comprar cando se faga a liquidación. E hai que saber que aínda faltan ingresos por contabilizar. Vale? E esos ingresos vai a afectar a esta previsión. Por exemplo, vou dar uns exemplos para que quede claro. Na participación de tributos de Estado, recoñeceuse ao longo do ano que se tiña que ingresar 1.443.000 euros. Nestes momentos só están ingresados 740. Ainda falta a metade. Participación de tributos da comunidade autónoma. Nestes momentos, é dicir, está contabilizado que teñen que ingresarnos 335.000 euros. Só ingresaron 152.000.
Por exemplo, que outro caso así, claro, é o traspaso do centro social, que nos teñen que ingresar 79.000 euros e só ingresaron 39. Ou da Diputación da Coruña, que nos teñen que ingresar como mínimo 1.651.000 euros e só ingresaron 4.700. Vale? Ou outro exemplo, que ainda chegou onte, que é unha circular de Diputación, que imos ter un ingreso de 307.000 euros a maiores de todo isto, e non está contemplado no presuposto, por lo tanto, varía esa estimación. Por exemplo, de vez de ser 496.000, serían 188.000. Por lo tanto, hai que ter en conta moitas cuestións da tema da contabilidade. Estou falando de contabilidade. Entonces, o resultado xa se verá a 31 de decembro. Ahora mesmo xa non van ser, xa o seguro, os 496.000 euros. Eso é seguro, nestes momentos, a día 7 de outubro. Pero temos que recordar que no 2024, ano pasado, empregamos do remanente 1,8 millóns de euros. 1,8. E este ano é a metade. Iso quere dicir que o presuposto non serviu para minorar o uso do remanente. E xa expliquei porque tiñamos que usar esa metade. A metade menos. Por tanto, o presuposto serviu de algo, non? O que non quere dicir que non teñamos que seguir facendo e ir axustando para que o próximo ano teñamos que usar ou non o remanente ou moito menos. Por tanto, os esforzos que se está facendo é importante. E xa falaremos tamén porque suben os gastos tamén nos seguintes puntos, pero hai que ter en conta outra cousa, e que estamos notando neste concello. Este concello xa pasa de 8.000 habitantes. É dicir, cando nós chegamos no 19 había 7.400. Eso supón que canto máis habitantes, máis gastos en servizos. Por tanto, hai que prestalos. E iso tamén hai que telo en conta. E co tema de xestión, bueno, tan mal non seremos. Tan mal non seremos. Porque non sei se sabrá vostede que a día 30 de setembro, hai uns 2 días, de toda a provincia da Coruña, só un concello presentou a conta xeral no Consello de Contas. E ese foi o Concello de Melide, a día de hoxe. Por tanto, tan mal non nos estaremos a facer. E xa non falo, é dicir, a fundir a foros que non existe, xa non falo do nivel de inversións que non ten que ver con este punto. Por lo tanto, é necesario usar este remanente, como xa dixemos, porque hai uns gastos que non estaban contemplados e para ter unha previsión para non engordar a 413, porque son facturas que teñen que ser posteriores a esta modificación de crédito e, por tanto, para seguir prestando servicios e para ser leais tamén cas empresas que suministran e que ofrecen servicios ao Concello, por lo tanto, tamén teñen que cobrar, como é normal e corriente. Pois nada máis. Moitas grazas. Bueno, con respecto a este punto, na intervención do portavoz do Partido Popular, meteu 2 veces na súa intervención o concepto festas. Pois mire, o problema, o alto nivel de execución orzamentaria, canon da xestión da depuradora, que nunca se pagou nada, ahora páganse 300.000. 300.000. Probablemente para depurar auga, porque vamos vendo que vaise incrementando ese gasto, pero, sin embargo, non garda ningún tipo de proporcionalidade co que sería o que ten que depurar, senón que vai a cantidade. Esos son 300.000 euros. O canon de Sogama, que despois falaremos, son 400.000 de déficit para o Concello de Melide, e xa vamos en 700. A servicio da axuda no fogar son 840.000. Sabe canto financia a Xunta desde fai un ano? 11 euros. Sabe usted canto cobran? 23.
É dicir, é unha contribución lamentable da Xunta, non para o Concello de Melide, para todos os concellos, pero este particularmente que é o que me toca defender a min. Non se traballa en absoluto desde a Administración Autonómica en busca de convenios ou para o otorgamento de subvencións nominativas, así como fan outras administracións con outras administracións da mesma cor política. Eso que quede claro. Por que pedimos unha modificación orzamentaria? Home, primeiro, para o cumprimento do período medio de pago a proveedores. Eso é fundamental, que as administracións paguen en tempo e forma os seus proveedores. Decía antes o meu compañero Xosé que somos un referente nese cumprimento e querémoslo seguir sendo. Trátase, ademais, de evitar situacións. Vostede tamén poñía a venda antes que a ferida e dicía, non, levan 6 anos, eso é certo. Pero, bueno, non ir ao pasado non quere dicir que non se teña memoria. E no ano 19 herdamos unha deuda de 600.000 sin consignación orzamentaria e sin ningún soporte documental. E iso é un feito, e está escrito. Bien. Cumprimento do principio de anualidade orzamentaria. Recórdolles que no ano 19 o importe desta conta era 1.082.673,56, mentras que no exercicio 2024 baixou considerablemente a 269.253,95. As cifras falan por si solas. É o que hai. Agora estamos a falar dos 900.000 euros que pretendemos sacar do remanente positivo de tesorería que non todos os concellos teñen, por certo. Cando collemos noso goberno, recordóusenos por activa e por pasiva a boa saúde económica que tiña o concello, porque había remanente de tesorería. Ese remanente de tesorería, despois de cumplir os 2 pagos á Diputación da Coruña de 2 créditos, depois de pagarlle ao Banco Bilbao, despois de asumir as 600.000 euros, seguimos tendo un remanente de tesorería moi importante. Mantense esta magnitude aproximadamente nos anos que levamos nos de goberno en 4 millóns de euros, evidenciando que o Concello ten fondos líquidos suficientes para afrontar as súas obrigas, convertíndose nun indicador de boa saúde financiera das contas municipais. No exercicio 24, o importe das modificacións financiadas co remanente de tesorería orzamentarios foron 1.800.000 euros, obténdose unha necesidade de financiamento de menos 53.293. Pasámonos en 53.000 euros. Que, bueno, deu moito xogo, pero son 53.000 euros nun presuposto de máis de 8 millóns de euros. No exercicio anterior foi de menos 1.007.094,81. E no exercicio 2025 ter un orzamento aprobado a modificación resulta pola metade do ano anterior, que son 900.000 euros. Vamos falar un momento da disminución da deuda. Pasouse de 2.085.643,37 no ano 2011 para facer unha comparativa entre o 11, que xa fai moito tempo, e o ano 25. Pois no 11 había 2.085.643,37 a 304.540,71 no ano 2025. E temos que ver a diferencia do ano 11 co 25. É dicir, que debería ser exactamente a cifra do revés. E, sin embargo, non é nada positiva para outros xestores deste concello. Polo tanto, non afecta
isto negativamente a estabilidade orzamentaria. Temos un PEF, efectivamente, 2025-2026. Hombre, o Partido Popular non pode esquecer que na sesión plenaria de 2 de xuño de 2016 tamén aprobou un plan económico financiero 2016-2017 por incumprimento da regla de gasto en menos 137.429,19, acordándose, para eso, a non disponibilidade de crédito en 44.506,35 polas 3 plazas vacantes da Policía Local durante medio ano. Bueno, é unha maneira de xestionar que non comparto en absoluto. Depois vamos falar da estimación de inestabilidade orzamentaria fin do exercicio 2025, que son, efectivamente, como vostede dixo, menos 496.382,26. Pero pedimos 900.000 euros. Pero de que estamos a falar no informe de intervención? De unha estimación, de unha simulación, de unha proxección. O cal quere decir que se estudiou o ano 2024 por si no 2025, posto que do 2025 non se pode facer porque queda o 25% do exercicio, polo tanto, é unha estimación. Que a estimación é axeitada? Pois estas son as cifras. Que non é axeitada? Pois os 900.000, evidentemente, baixarán. Por outra parte, cando hai unha aportación da Deputación Provincial, que non é só para Melide, que é para todos os concellos, entendo que todos os concellos terán algún problema económico. A Melide creo que decías que eran 307.000. Por lo tanto, xa non estaríamos falando en absoluto de 496, senón que estaríamos falando de 185, creo recordar. Por lo tanto, a ver, no presente ano, ademais, aprobouse un crédito extraordinario por valor de 223.445,02 para a reducción do préstamo provincial formalizado polo Partido Popular no ano 15. Bueno, e despois, na actualidade, Melide é dos únicos concellos da provincia da Coruña que rendeu conta xeral, que era o que decía o meu compañero Xosé antes, perante o Consello de Contas. O prazo remata o 15 de outubro, que iso tamén é certo, para o Concello de Melide enviona o 12/6. Por lo tanto, transparencia absoluta. E, ademais, o que lles decía antes, non vamos poñer o carro antes dos bois, porque intervención fai unha proxección. Esa proxección pode axeitarse máis ou axeitarse menos. Iso non quita que a proxección que fixeron no ano 2024 seña axeitada, pero, insisto, do ano 2025 queda outubro, novembro e decembro, que é un 25% do período do ano 2025. Entón, alarmismo ningún. O remanente de tesorería utilízase, os concellos que o temos, utilízase precisamente para isto. Sería conveniente ter máis remanente de tesorería? Pois, mire usted, para que non haxa falta de cartos en cuestións de tipo extraordinario, eu prefiro ter un colchón. E que se gasta para gasto corriente, evidentemente. Mire, cando se pagan as facturas en tempo e forma a todos os proveedores, tamén se está enriquecendo o Concello, non ter deudas de 3 meses, 6 meses, un ano, ou alguén que quedaba diante dos concellos porque non lle pagaban obras ou porque non lle pagaban servizos, etc. Eso en Melide non ocorre, posto que estamos entre 2 e 3 días para o pagamento. Por lo tanto, vamos a proceder, despois da miña intervención, a votos con respecto a este punto que antes enumerou a señora secretaria. Votos a favor? Votos en contra? Non há lugar a abstencións. 4 votos do Partido Popular negativos, 7 votos do Goberno a favor. Pasamos ao punto seguinte. Punto número 3. Aprobación inicial da Ordenanza Fiscal número 7, reguladora da taxa pola prestación do Servizo de Xestión de Residuos Municipais. O acordo que se propón ao Pleno é o seguinte. Primeiro,
derrogar a ordenanza fiscal número 7, reguladora da taxa de recollida e tratamento de lixo do Concello de Melide. Segundo, acordar a imposición e ordenación da taxa pola prestación do Servizo de Xestión de Residuos Municipais. Terceiro, aprobar inicialmente a ordenanza fiscal número 7, reguladora da taxa pola prestación do Servizo de Xestión de Residuos Municipais, que se acompaña como anexo á proposta. Cuarto, acordar a expoñer ao público a modificación inicialmente aprobada durante un período de 30 días hábiles contados a partir do día seguinte á publicación do anuncio de exposición pública no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello de Melide para a presentación de reclamacións e suxerencias. Quinto, no caso de non presentarse reclamacións, entenderase elevado definitivo o acordo inicialmente aprobado sen necesidade de acordo plenario. O texto íntegro da nova ordenanza fiscal definitivamente aprobada será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello de Melide. E sexto, comunicar con base ao estipulado no artigo 11.5 da Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos e chans contaminados para unha economía circular a taxa pola prestación do Servizo de Xestión de Residuos Municipais do Concello de Melide xunto cos cálculos utilizados para a súa confección á autoridade competente da Comunidade Autónoma, isto é, a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Gracias. Dentro do Partido Popular de Melide queremos deixar algo claro. Nós non estamos en contra de cumprir coa normativa nin adaptar as ordenanzas á lei, pero todos sabemos que a Lei 7/2022 do Goberno de Pedro Sánchez e as directivas europeas obrigan aos concellos a actualizar o sistema de xestión de residuos. Ata aí estamos de acordo. Pero o que non compartimos en absoluto é a maneira en que este goberno pretende facelo. Cunha suba repentina e desproporcionada do 44% na taxa do lixo. Sen planificación e sen acompañala de melloras reais no servizo. Isto non é unha decisión técnica nin ambiental, é simplemente unha medida recaudatoria. O informe de intervención sinálase claramente que as tarifas do estudo da empresa que o elaborou, de Sovos Consulting, produciría unha situación moi gravosa para os contribuintes e que sería máis razoable aplicar os incrementos de forma paulatina no tempo. A mesma intervención recoñece que coa nova ordenanza segue existindo un déficit tarifario de máis de 270.000 euros. É dicir, nin coa suba do 44% se cubre o custe real do servizo. Por lo tanto, o argumento de que a taxa debe cubrir o 100% do custo, pois nin sequera se cumpre con esta suba. E tamén lembra que o Concello incumpriu o obxectivo de estabilidade orzamentaria que falábamos anteriormente en máis de 53.000 euros no ano 24. E que para iso foi preciso aprobar un plan económico financiero. Por tanto, non estamos ante unha medida planificada nin sustentable, senón ante unha reacción improvisada para compensar anos de falta de xestión. Vostedes din que esta suba se debe ao incremento do canon de Sogama. Iso é totalmente falso. O canon estándar está en 108 euros a tonelada. En Melide, como a todos os concellos, podese acoller a unha reducción que quedaría en 95 euros por tonelada, cumplindo unha serie de requisitos. E, ademais, gracias á Xunta de Galicia, que asume o 60% da subida da tasa, o custe real estaría alrededor dos 80 euros por tonelada. Ademais, o Concello tamén recibe un fondo ambiental de máis de 30.000 euros anuais da Xunta de Galicia. Por lo tanto, non é Sogama nin a Xunta quen encarece este servizo. A verdadeira causa é o chamado taxazo de Pedro Sánchez, a través da Lei 7/2022, que impón novos impostos ao vertido e á incineración. E obriga aos concellos a repercutilos directamente aos veciños. É dicir, o Estado encarece, a Xunta axuda e o Concello de Melide improvisa. Melide envía máis de 3.200 toneladas de lixo mesturado fronte a só 58 toneladas de reciclaxe. O Concello non está adherido ao programa de compostaxe doméstica nin aproveita os recursos que a Xunta ofrece de forma gratuita. Entre 2020 e 2025
recibiron máis de 43.000 euros en axudas autonómicas para mellorar a recollida de biorresiduos e a compostaxe. E aínda así non hai campañas activas nin resultados visibles. Ademais, hai que dicir claramente, o Concello de Melide non só desaproveitou axudas, senón que tamén perdeu subvencións xa concedidas, como a unidade móvil de reciclaxe, o camión de reciclaxe, que era unha axuda de máis de 40.000 euros, que acabou renunciando ela por non xustificar a tempo o investimento. Isto é gravísimo. Mentre outros concellos melloran a recollida selectiva e o servizo, aquí pérdense fondos europeos e autonómicos por pura falta de xestión. Non se pode pedir un 44% máis aos veciños cando se deixan escapar máis de 40.000 euros en axudas para mellorar precisamente este servizo. E, ademais, o máis grave é que o contrato de recollida de lixo está en fraude de lei. Prorrogado fora do que permite a normativa, sen nova licitación nin adaptación á realidade actual. É dicir, mala planificación, falta de control e ningunha estrategia ambiental. Dentro do Partido Popular de Melide propoñemos outras vías. Aplicar subas graduais e proporcionadas, non dun 44% de gol. Bonificacións ás familias numerosas e vulnerables, e a quen máis recicle tamén. Campañas de educación e concienciación ambiental, un novo contrato de recollida, transparente, legal e eficiente, e, sobre todo, planificación estratégica e responsabilidade na xestión. Nada máis. Moitas grazas. No, simplemente quería decir que ya en otro pleno se habló sobre el tema y muchos de los problemas en la subida de los precios es la mala gestión por parte de la Xunta de Galicia con todos los centros de reciclaje que teóricamente tendrían que estar funcionando y no están funcionando. Entonces, para repetir lo mismo siempre, es lo único que voy a decir. Portavoz de Benega. Bueno, tenemos isto porque, como establece a disposición 8ª da Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos e chans contaminados para unha economía circular, incluiu a obriga da revisión das ordenanzas municipais, onde obriga aos concellos a prestar o servicio de recollida e tratamento dos residuos teñan un custe cero ou prácticamente cero. Pero aquí, tamén o Partido Popular se esquece da Lei 6/2021, no seu artigo 16 do 17 de febreiro, de residuos e solos contaminados de Galicia, un ano antes que a lei estatal, que di que literalmente di o artigo 16, quen contamina paga, polo que os custos relativos á xestión dos residuos terán que correr a cargo do suxeito produtor inicial de residuos. E di, na determinación dos custos de xestión dos residuos domésticos e dos residuos comerciais xestionado polas entidades locais, deberá incluirse o custo real das operacións de recollida, transporte e tratamento dos residuos, incluída a vixianza destas operacións e o mantemento posterior destes residuos. Por lo tanto, temos a Lei 7/2022 do Estado, conxuntamente ca directiva, pero tamén a Lei de Galicia a 6/2021. Por lo tanto, aquí hai que aclarar ben as cuestións. Como dixen, esta lei prevé que non pode haber déficit. E conforme ao informe técnico elaborado, que é obrigatorio elaborar este informe técnico económico, establece unha estrutura do custo dos residuos en 6. Vale? O custe principal é a recollida do lixo dos contenedores, que supuxo no 2024 429.958,31 euros. A recollida do contenedor marrón, que xa temos falado en outras cuestións, sobre todo co referente ao orzamento, págase 70.945 euros porque sí que está implantado, e está implantado aos grandes xeradores de residuo orgánico, non a toda a poboación, porque hai outra cosa que teño que explicar. Debería lerse ben as contas xerais, porque aí ven os contratos que están en vigor e os que non están en vigor. E un dos que está en contrato en vigor é o da recollida de lixo, hasta o 2035, se non me equivoco. Non hai ninguna prórroga, e máis non se pode prorrogar. E é máis, é un contrato anterior á lei de 2007 que case non hai ningún resquicio de súa modificación. Vale?
Entón, as cuestións hai que telas claras. O custo terceiro é o tratamento dos residuos que custou no 2020 a 20.000 euros. O tributo de Sogama, xa no 2024, foi 397.789 euros. E xa explicarei despois esa cuestión do canon de Sogama. E as campañas no 2024, as campañas de reciclaxe, foron de 10.044,55. Por lo tanto, o custo global do servicio, conforme ao informe técnico avalado por intervención, foi de 928.897 euros. Entón, canto ingresa o Concello de Melide polos recibos que pagamos todos os melidenses? Pois no 2024 o ingreso foi de 440.911 euros. É dicir, supón o 47% de todo o custo. É dicir, o Concello pon o 53% de fondos propios. É dicir, pon 487.986 euros. Deses 440.000 euros de ingresos que pagamos todos, o 84% corresponden á tarifa doméstica, ás vivendas, e só o 15% ao comercio, 66.000 euros. Entón, con estes datos que nos fai o estudio, é o que nos di a lei que hai que trasladar aos veciños e veciñas. Pero, como ben di na memoria da alcaldía, e tamén temos que dicir unha cousa, esta ordenanza teria que estar tamén xa en vigor durante xa este ano 2025 e non o quixemos facer para que a xente non estuvera prexudicada durante o 2025. E o que decidimos, aunque non se cumple ca normativa, por eso o informe é desfavorable porque non se cumple ca normativa, de aplicar o 100%. E aplicamos o que nos sube Sogama. É outro criterio. Por certo, eu falei con outros concellos de outros gobernos, sobre todo do Partido Popular, que iban facer. Hai concellos do Partido Popular que sube o 100%. Hai concellos que van a levar agora en breve e vai subir por fases, en 2 e en 3 anos. Cada un escolle o seu método. Pero, como din os alcaldes, están obrigados a facelo. Vale? E hai que lembrar que, por certo, o canon hasta agora era de 66 euros tonelada. Vale? No 2025 neste ano aumentounos a 108, pero no estudio xa aplicamos o desconto, a bonificación, 95 euros por tonelada. É dicir, xa non está incluído os 108, porque hai que cumplir unha serie de requisitos que estuvimos cumplindo, e xa o explicarei, todos estes anos, do tema de reciclaxe, de campañas, etc. Vale? Un exemplo para que se nos entenda. Mais ou menos temos unha media diaria de recollida de 10 toneladas ao día. Por lo tanto, supón co anterior canon pagábamos 660 euros ao día. Pois agora pagamos 950, é dicir, casi 300 euros máis cada día, porque o método que ten Sogama é a incinerización que está penalizada pola Unión Europea. E deber de asumir a Xunta esses impostos a maiores porque non fai o que lles corresponde facer conforme as directivas da Xunta, non lo impoñen outra vez. Primeiro foi o canon da auga, porque chove, temos que pagarches. E agora, porque incineran, os veciños e veciñas de Melide teñen que pagar máis o recibo do lixo. E esa é a cuestión. Que tarifa se propón? Pois para a zona urbana pasa de 75,96 euros, que é actual, a 109,38. É dicir, pagaríase 9 euros, antes pagábase 6 euros ao mes, por exemplo, para que se quede claro, e agora pagaríase 9 euros ao mes, 3 euros de suba mensual. Na zona rural de 58,85 euros, que serían 5 euros ao mes, agora pasarían a 84,59, que sería 7 euros ao mes, 2 euros maiores ao mes. A cota do comercio, que hasta agora se pagaba 82,03, pasa a 118,12. E despois ten a cota variable, que é en función da superficie, o coeficiente, etc. Prevese uns ingresos con estes cambios de 631.000 euros. Como ben dixeches, seguimos tendo un déficit de 276.340, porque non se aplica ao 100%. Pero pasamos dun déficit de 487.000 a 276.000. É dicir, 211.000 euros menos. Menos de eso. Nos podedes criticar
máis que digamos que é unha medida recaudatoria. A medida recaudatoria é a que nos pon a Xunta aos dos concellos. Se non son cano da auga e o cano de Sogama. Ou como vin outro día na Diputación o alcalde de Pontedeume, que vai levar ao xulgado pois as multas que está aleatoriamente ponendo, por exemplo, Augas de Galicia solo a certos concellos dun certo color. Por exemplo, tamén esa é unha medida recaudatoria. Digan vostedes non din que farían vostedes se estuveran, porque cero é imposible. E nós estamos facendo gradual. E xa na segunda intervención xa direi algúns datos máis. Gracias. Moitas gracias. Mais alá de datos, eu non teño por costumbre intervir nesta primeira parte, pero falaba o portavoz do Partido Popular de falta de planificación do Concello de Melide. Sin embargo, teño que lembrar, por se o desconoce, que o 13 de 9 de 2024, na Deputación da Coruña, a que o Concello de Melide pertenece, que eu sepa, o Bloque Nacionalista Galego e o PSDG-PSOE presentaron en relación á subida do canon dos axuntamentos abonan a Sogama pola xestión dos seus residuos. A votación, despois irei máis ao miúdo, a votación foi a seguinte: votan a favor 15 diputados, 9 do PSOE, 6 do BNG. Votan en contra os 13 diputados do Partido Popular. Entonces, isto significa que están de acordo, polo menos, os membros, os deputados do Partido Popular na Diputación da Coruña están de acordo en que se suba, porque a moción que presentaba o BNG e a moción que presentaba o PSOE iba xusto no sentido contrario. Despois miraremos máis polo miúdo isto que se celebrou na Diputación Provincial e presentouse, insisto, o 13 do 9 do 24, donde o Partido Popular mostrou o seu rexeitamento a non subida de Sogama aos 97 concellos da provincia da Coruña. Entonces, resérvame para a segunda parte da intervención. Pero isto é un feito, depois se a quere ver, enseño yo. Ten a palabra vostede. Sí, pero, bueno, o que é certo é que o taxazo, perdón, creou no goberno de Pedro Sánchez coa lei do 7/2022. E, además, quitou a retribución á planta eléctrica de Sogama, reduciu a cogeneración e restaurou o imposto eléctrico do 7%, causando perdas millonarias a ese ente. A Xunta de Galicia tamén, en relación á lei 7/2022, presentou no período de alegacións, pronunciouse, quero dicir, nese sentido, contra estes impostos, contra o vertido e a incineración. O que está claro que para vostedes, como non podía ser de outro xeito, o culpable vai ser sempre a Xunta de Galicia. É dicir, entendo que a Xunta de Galicia, para vostedes, ten sempre a culpa de todo. A Xunta ten a culpa de que a piscina aquí en Melide leve 6 anos pechada, a Xunta ten a culpa de que o mercado dominical vexamos que vai caendo cada domingo. Sabe vostede cantos animais había esta última feira no mercado? Cero animais. A Xunta tamén ten a culpa de que asuma a responsabilidade no mantemento de centros. Por favor, en rogos, mire, señor portavoz, se quere falar vostede de outras cousas que non se ciñen ao punto, porque a vez anterior si o permitín e acabou a cousa como acabou, ciñase ao punto. Depois enrógase preguntas. Se quere facer os rogos e as preguntas que estime oportuno con relación ao tema que vostede considera oportuno, fago. Ahora mismo estamos falando do que estamos falando. É dicir, o número 3, do lixo, efectivamente. Continúe vostede ca súa intervención. Esta é a consecuencia directa do goberno de Pedro Sánchez, como digo, e a súa lei 7/2022. Que impuxe impostos ao vertido e a incineración e obrigou os concellos a repercutilos. A Xunta, pola contra, o que está, na medida do posible, axudando. Asume o 60% da suba, achega fondos ambientais e promove programas de compostaxe e reciclaxe. Se Melide reciclase máis, separase mellor o lixo e aproveitase as axudas, pagaría moito menos. O problema é que non se fixo nada. Levan 6 anos, neste sentido, a nivel ambiental de inacción,
sen campaña, sen compostaxe, sen contrato novo, sen planificación, e agora pretenden solucionar todo cunha suba do 44%. Bueno, este ano, o ano que ven, pois entendo que continuarán. Iso non é xestión, é un parche. E a veciñanza non pode ser a que pague os erros dun goberno sen rumbo. O Partido Popular de Melide di sí á responsabilidade ambiental e ao cumprimento da lei, pero tamén non á improvisación, á falta de xestión e ás subas indiscriminadas. Queremos un concello que dé a exemplo, que planifique, que recicle, que separe e que xestione con cabeza, non un concello que leve anos sen facer nada e que agora pretenda resolver todo pasándolle as facturas aos veciños. Pertenecemos a la Unión Europea. Hay que cumplir las normas de la Unión Europea y el tasazo de Pedro Sánchez es orden de la Unión Europea. Por otra parte, si el Partido Popular estuviera tan a favor de la gestión del medio ambiente, la gestión de las basuras no se harían a través de incineración, que es uno de los procesos más contaminantes que existe para deshacerse la basura. Muchas gracias. Ten a palabra. Eu non sei estes 30 anos que fixo a Xunta cos fondos europeos para cambiar o modelo de incineración por reciclaxe. Non sei que fixo. E é mentira que a lei, como di de Lei Sánchez, non obriga as comunidades autónomas a repercutir eses impostos que se lle aplica a Xunta. Se foi unha decisión unilateral da Xunta de Galicia. É un imposto da Xunta de Galicia. E o que fixo foi aplicalos a través do canon de auga para eles recaudar e pagar eses impostos. Non é un imposto dos concellos. Os concellos mandamos o lixo a Sogama. E o que ten que facer a Xunta, o que non fixo durante todos estes decenios, foi cambiar o método. Porque, total, para queimar, pero como xa expliquei, que é obrigatorio, non é unha elección, vale? Porque terá as súas repercusións, non só neste concello, en todos os concellos que ou aplican ao 100% ou non aplican ao 100%. Como xa dixen, este estudio está casi prácticamente copiado polo do Concello de Curtes, por exemplo, que é do Partido Popular, que é a mesma empresa que fixo o estudio económico. Como dixen, é un modelo que é contrario ao da Unión Europea. E nos di a nós e onde gastamos os fondos? Pois vou dicir, mira, este Concello leva 4 anos pedindo punto limpo móvil. 3 anos denegados. 3. E un quedou deserto, porque non se presentou ninguna empresa. É culpa nosa. Ostras. E máis, ainda por cima, co Fondos Next Generation, que dende que resolven que é case a finais de ano e tens que telo ao final o 31 de decembro, con Fondo Next Generation tens que facer toda a documentación, mandalo ao Comité Antifraude da Deputación, que son 4 ou 5 meses de procedimento para unha licitación con Fondos Next Generation, que estamos ahora mismo co tema de biorresiduos e con outro tema. Por tanto, e quedou deserto, non por culpa deste goberno. O goberno non pode dicirle a unha empresa que se presente por se non quere. Só faltaría. Pero o canon de Sogama, de que estamos falando? Vamos a ver. No 2018, o Partido Popular, cando gobernaba, pagaba 229.000 euros de canon de Sogama. Nós conseguimos baixalo, según vostedes, non facemos nada, a 190.000 euros. Sogama cóbranos polas toneladas que se manda a Sogama. E que raro, empezou a subir exponencialmente cas subas do cano. Conseguimos estabilizar a baixa o cano por algo. E que se fixo? Pois, según o Partido Popular, este goberno non fixo absolutamente nada. É dicir, no 2020 non fixemos nada e gastouse 15.000 euros en campaña. No 2022, 28.000. No 2023, outros 10.000. No 24, outros 20.000. O ano pasado 15.000 e agora vamos a gastar outros 15.000. É dicir, nestes 6 anos, uns 70.000. Pero de que estamos falando? Pois empezamos coa compostaxe, máis de 150 composteiros repartidos, e vamos a repartir ao longo do ano que ven, ca nova licitación, outros 100 e pico. Por tanto, sí que se está facendo. Están
As probas están claras. Non sei onde viven vostedes. Non sei. Despois, fíxose guías para usar o contenedor marrón que teñen todos os veciños. 2 guías diferentes. Fíxose como se teñen que vai en cada contenedor, campañas. Fíxose campañas, outra vez non hai moito neste ano, de cal é o servicio porta a porta, como se, onde están os contenedores de aceite, o que se recolle no punto limpo, como se composta, todos os contenedores, e outra específica ao comercio para potenciar a recollida de cartón, que se aumentou o nome da recollida de cartón. É dicir, porque hai que explicarle a xente, é dicir, a xente quererá reciclar ou non porque non lle podes obrigar con unha pistola. Eu reciclo na miña casa, outros non o reciclarán. Cada un é libre de facer o que considere. Pero, por exemplo, o cartón, eu vou poñer un exemplo, é polo peso. Pero se vai húmedo, pagas máis porque está húmedo, por exemplo. Entonces, hai que concienciar de que ese cartón non se molle. Por eso, preferimos facelo porta a porta. Pero non se fai nada. É dicir, as probas están aí. Poderíase facer máis? Sí, se tuveramos máis axudas, porque os fondos propios malo será. Regaláronse bolsas biodegradables para que a xente se concienciara en utilizar outro tipo de bolsas. Este concello, outra cousa que se considere que é suficiente ou non, pero inversión fíxose e demostrei que empezou a funcionar porque baixaba. E subiu exponencialmente pola suba do canon de Sogama. Por lo tanto, non nos veñan a camuflar o que realmente é. E repito, o contrato de recollida de lixo que non o fixo este goberno, que ven dos anos 90, hai que recordarlo, sigue en vigor. E é un contrato, como dixen antes, anterior á Lei de Contratos de 2007. E hai xurisprudencia e sentencias que só se poden ficar por un ou dous casos, non por este. Porque este goberno tamén o mirou. Vale? E para introducir todas as medidas que ten esta lei, non nos vale este sistema de recollida de lixo que temos. Hai que esperar a cando haxa outro contrato. Porque se queremos facer, indo facendo, rebaixando o precio ou a taxa de lixo, vai pola reciclaxe. Como controlas? Medidas, ti como pensas controlar? Canto reciclamos cada un? Pois terás que poñer contenedores inteligentes, controlar o peso. Ai, sí, pero iso tens que cambiar o contrato. E non podes. Tens que esperar a nova licitación. E iso tamén supón, e o di o informe de intervención, se non me engano, o informe de intervención di aplicar todas as medidas que pon a nova lei supón aumentar os gastos. E, polo tanto, aumentar os gastos supón revertirlos aos veciños e veciñas. Por lo tanto, é a cola que se come o pescado. Canto máis metas gastos, máis aumenta. Por lo tanto, é un gusto facernos isto? Non, debatímoslo moito. Non nos gusta nada facer isto. Pero é unha normativa e está o informe de intervención. Que consecuencias pode ter? Entonces, decidimos facelo parcialmente. Guste ou non, esa é a nosa decisión. Vostedes, polo que veixo, se cada aplicarían o 100%, pero, bueno, cada un toma as súas decisións. Como outras subvencións que non vou falar, que non ten nada que ver con este punto, que se solicitan e que non o dan, por 30 segundos de mandar a solicitude. Por lo tanto, este punto, como dixen, non nos gusta, pero temos que facelo. E xa dixen, e aunque non se quera recoñecer, hai uns custos que aumentan non por nós, sino que nos veñen dados, e xa expliquei por qué. Gracias. Moitas gracias. Xa facía tempo que non salía aquí Pedro Sánchez. Pero, coño, imaginemos que Pedro Sánchez o fai mal. Pero por que lle fai seguidismo Sogama? É unha pregunta que deixo no aire. Vostedes que veñen a defender aquí
Os melidenses e as melidensas o veñen defender a Sogama porque é a orden de partido. Porque na Diputación fíxose. Aquí estáse facendo exactamente o mismo. É o momento de contarlle a xente por qué. Por qué? Vanse mellorar os servizos? No. Vai mellorar en algo Sogama? No. Aumentou Sogama. Sogama de 66 euros por tonelada pasou a 108. E nós, como cumplimos determinados parámetros, quédanos en 95. Pero o feito é que Sogama repercútenos o 44% aos concellos. É dicir, que o que nos valía antes X, agora é X máis un 44%. É dicir, nós cando subimos o 44% resulta que non temos previsión. Pero cando Sogama non la suba nós, sí. Eso chamase a lei dun budo. A lei dun budo. É dicir, se defenden vostedes a Sogama, pois díganos claramente. Defendemos a Sogama porque a xestiona o noso partido. Perfecto. A partir de 1 de xaneiro de 2026, os veciños e veciñas de Melide terán que pagar moito máis pola xestión do luxo que producen. É dicir, pagarán máis sin ter ningún servizo adicional de Sogama. Ningún. Simplemente o suben. E agora vou explicar por que o suben. Porque aquí todo o mundo quere salir inxoito. Todo o mundo fala de tasazo, yo non lo haría. Pois non o fagan. Eu digo-lles unha cousa hoxe, que Sogama mañá vaise o 70% do que cobra en tonelada e eu, o día seguinte, por un decreto, vaise o 70% a todas as persoas que vivan en Melide. E máis, se Sogama se fai cargo de todos os residuos, como debería, sin repercutir aos melidenses, eu mañá é unha taxa que elimino. Eliminen o canon, os concellos, eliminamos a taxa. Sin ningún problema. Pero o día seguinte, sin previsión tamén, eu collo e digo, mañá non paga ninguén nada. Baixan o 44% o de Sogama, elimino mañá. O 70% elimino mañá. Pagan todo, elimino todo. O que non pode ser é que a nós, a Xunta, aparte de non darnos un duro, que vai dicir outra cousa, nos queira freír con cuestións que non queren asumir. É dicir, cando Sogama nos sube un 44% a nós, hai unha previsión magnífica, pero hai unha explicación. O 44%, pero a lei dinos que temos que repercutir ya aos ciudadanos hasta que seña un coste cero para o Concello. E subimos o 44, creo que queda por subir o 56. Fomos o 44. Exactamente, seguimos pagando cerca de 300.000 euros nos a Sogama, aparte do que pagan os melidenses. Esa é unha evidencia e unha constatación de feitos, e iso é ceñirse á realidade. Os outros son quitar réditos ou intentar quitar réditos políticos como se nós, por iniciativa propia, decidísemos subir un 44% a taxa. Porque sí, non. Subímola porque repercuten, como dixen antes na Diputación, vostedes votaron en contra a que non a subiran e que sumira os costos dese, ese sí que é un canazo a todos os concellos de Galicia. Entonces, deixen de ser representantes de Sogama. É dicir, que vamos cobrar máis, é dicir, Sogama non nos dá nada a maiores, cobranos o 44%, pero non nos dá nada, E nós subimos o 44%, que é o que nos subi. A casa, para mí, é unha subida abusiva e desproporcionada. É que Sogama aplicará unha nova taxa a nós, porque cumplimos unha serie de parámetros, non nos cobra 108. Así que o que decía vostede, que decía que non facíamos nada, debe ser mentira cando nós non nos vamos a 108 euros e quedamos en 95, que é a parte bonificada, que desde os 66 ao 95 é onde se produce o 44%. Se non, teríamos que ir ao 108%, teríamos que ir aos 108 euros e non estaríamos falando do 54, que estaríamos falando probablemente do 48, etc. Entonces, centremos as cousas e digamos as cousas como son. Gustarán máis ou menos, pero son como son. Entonces, nós temos un canon
que está bonificado de 95 euros. Pero antes era de 66. É dicir, volvemos ao mesmo. Vais a pagar máis e recibir un servicio mellor. A causa desta subida é esta. Sogama e a Xunta, porque, claro, ustedes falan de Pedro Sánchez, eu falolles da Xunta, que é o que teño aí ao lado, evidentemente. Tratan de defenderse argumentando que esta subida responde á lei estatal, que é o que fai vostede, de residuos e suelos contaminados, que a súa vez sería unha consecuencia de unha directiva europea do ano 2018 a 850 de 30 de maio do 18, para que nos entendamos. As institucións europeas deron luz verde a un acto legislativo para modelos de xestión de residuos máis favorables ao medio ambiente. O Goberno de España aprobou unha lei que sigue esos parámetros. E Sogama e Xunta aplican a subida do canon aos concellos, sin máis. Agora, a lei que temos que cumprir obriganos a que o servicio non sexa deficitario para as contas do concello e que se implanten modelos de pago por xeración de residuos. Por suposto, ningunha institución aporta os recursos necesarios para que poidamos cumprir cas novas exigencias. Nadie, ninguén. Pero a cousa non remata aí. Os maiores Sogama ten que pagar máis, Sogama ten que pagar máis por unha serie de cuestións. Ten que pagar máis impostos debido a que aínda empregan un modelo de xestión obsoleto que non sigue as directrices europeas. Neste caso, desa de Sogama e, por ende, da Xunta de Galicia, pagaremosla nós e máis os 312 concellos, que dunha maneira ou outra teñen que implementar, queiran ou non, únicamente que se neguen a cumprir a lei. Entón, se incumprimos a lei, pois podemos facer en todos os casos o que consideremos oportuno. Por lo tanto, os parámetros que utiliza Sogama para arreglar o que ten que arreglar son obsoletos. Por lo tanto, poñen impostos. Esses impostos repercutillos aos concellos. E os concellos aos cidadáns. Eso xa explicou perfectamente en Vigo, o seu alcalde explicou en Monforte, explicaron un montón de concellos. Por outra parte, houve algunha dúda de o que nos fixo a nosa auditoría, pois se a mellor escollimoslo nós. Non, fixo a de Ordes tamén, que é do Partido Popular, que non é de Omenegá. Bueno, pero digo yo por se non o sabía. Por resumirlo, Sogama ten que pagar máis impostos e decide repercutir o custo nos concellos. E a Xunta caladiña. Se mover un dedo, Pedro Sánchez, punto. Como din del público, Pedro Sánchez. E desde aquí eu digo a Xunta de Galicia, que decía antes, que abandonen esta subida, que asuman que se están obsoletos apaguen eles, e eu, pasado mañán, esta baixada fago efectiva en todos os recibos, e que me diga que é improvisación cumplir unha normativa. Bueno, vámoslo deixar así. Que me diga vostede que unha subida que nos implementan a nós do 44% sexa unha improvisación deste goberno, vamos, eso non entende ninguén, O que pasa é que vostedes fan sempre o mismo. Queren utilizar unhas subidas de impuestos obrigatorios por normativa, queren utilizar no seu favor para dicir, no, se estuviéramos nosotros non lo haríamos, incumpliríamos a lei. Ah, bueno, pues é así, sí. Entonces, eu o que lles digo, son concelleiros de Melide, cambien de postura, falen con que teñan que falar, que serán uns interlocutores magníficos, seguramente, e díganlles que non fagan o que están facendo. E entonces evitarémonos todos ter plenos e discutir deste tema. Vostedes teñen que decidir, e teñen que decidir dunha vez por todas. Ou se poñen a favor dos veciños ou se poñen a favor do Partido Popular. Punto. Votos a favor? Votos en contra? Non há lugar a abstención. Punto número 4. Ditame sobre a aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 8 reguladora da taxa pola suministración, distribución de auga. O que se propón ao Pleno é, primeiro,
Aprobar inicialmente a modificación do artigo 6 da Ordenanza Fiscal número 8, reguladora da taxa pola suministración e distribución de auga, que quedaría redactado tal e como se indica no punto. A modificación entrará en vigor unha vez publicado no Boletín Oficial da Provincia o acordo definitivo, incluindo provisional elevado automáticamente a tal categoría, e o texto da modificación permanecendo en vigor ata a súa modificación ou derrogación expresa. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, nada, non vamos a facer ningún comentario sobre este punto. Entendemos que é un cambio técnico, aproveitando a subida do IBI e moitas grazas. A decir que é cumplir co contrato e a subida do IBI. Ten a palabra outra vez. Bueno, procedemos a súa votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Punto número 5. Ditame sobre dación de conta do decreto de alcaldía número 592/2025 de 11 de setembro de 2025 en relación á aprobación das liñas fundamentais do orzamento para o exercicio 2026. O punto número 6 sería a dación de conta das resolucións da alcaldía que se facilitaron coa documentación do pleno. Mocións. Moción. Hai unha moción formulada o día 16 de setembro de 2025 con rexistro de entrada número 4155 presentada por Xosé Igrexas García. Nós vamos a falar da urxencia primeiro. Faga unha exposición. Vamos a ver, dado que o inminente inicio das obras na Igrexa do Santo Espírito de Melide está xa mesmo aí ás portas, pensamos que esta moción ten a súa urxencia porque hai que ver a posición que se toma antes de que empecen as obras. E como anunciaron que van a ser para xa, a urxencia desta moción é eso. Unha vez exposto, votos a favor da urxencia. Por unanimidade, pasa a defender a... Vale, vamos a ver. Aí va. A Consellería de Cultura da Xunta de Galiza vende facer pública a adxudicación da obra de restauración da Iglesia de San Pedro, Convento de Santo Espírito en Melide, a Coruña, cofinanciado pola Unión Europea nun 60% do gasto elexible no marco do programa Galicia FEDER 2021-2027, que persegue corrixir os problemas estruturais e de humidades que veñen de vello. Aplaudimos esta necesaria actuación, pero non así a de incluir no mesmo proxecto traballos de revocado das paredes exteriores da igrexa e posterior caleado de branco. Consideramos que dita actuación provocaría un desafortunado impacto visual na contorna da Praza do Convento, que acolle un importante patrimonio histórico-artístico que se vería moi afectado. Compartimos totalmente o criterio do Museo da Terra de Melide, que xa ten manifestado estes días resulta totalmente incoherente co discurso histórico e coa tendenza da fábrica desta edificación, porque, segundo a documentación, non consta que tivera recebo en ningún momento. O recebo de tamaña superficie provocaría de igual xeito un necesario mantemento da mesma, repintado, problemas de desconchados, liques e manchóns provocados
polas inclemencias meteorolóxicas, que non queda claro neste proxecto quen sería o encargado de manter e custear, provocando así que a fachada luza descoidada e sucia. Os grupos municipais do Concello de Melide, Adiante Melide, BNG e PSOE, consideramos que é o intre de sumar esforzos e iniciar tantas accións sexan necesarias por parte das diferentes formacións políticas con representación no Concello de Melide para conseguir que a Xunta de Galicia escoite, recapacite e modifique o proxecto. Por todo o anterior, Adiante Melide, BNG e PSDG-PSOE propoñen ao Pleno do Concello de Melide a adopción dos seguintes puntos. Primeiro, apoiar, valorar e agradecer as obras de restauración promovidas pola Consellería de Cultura para corrixir as deficiencias estruturais e de humidades que padece o inmoble de onde hai moito tempo. Instar a Consellería de Cultura a modificación do proxecto para suprimir do mesmo as obras de revocado e posterior branqueado das paredes exteriores do convento de Santo Espíritu, destinando o importe resultante a outras intervencións de restauración na Igrexa. Dar traslado deste acordo á Consellería de Cultura e máis aos grupos parlamentarios con representación no Parlamento de Galicia. E facultar ao alcalde presidente para a execución do presente acordo. Esta é a moción que presentamos. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, pois, dentro do Grupo Municipal do Partido Popular queremos deixar clara a nosa postura neste caso. A restauración da Igrexa Parroquial de San Pedro é unha moi boa noticia para Melide. Falamos dunha inversión importante de máis de 600.000 euros da Xunta de Galicia a través da Consellería de Cultura para corrixir problemas que leva padecendo desde fai anos a Igrexa, problemas estruturais, humidades e filtracións dun ben patrimonial de enorme valor histórico e relixioso para o noso pobo. Esta intervención non deixa de ser, efectivamente, non é unha decisión política, senón un proceso técnico que está avalado por profesionais da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e pola Comisión de Patrimonio Eclesiástico, onde traballan arquitectos, restauradores e especialistas en edificios singulares. Por iso, nós queremos ser moi claros, é dicir, isto non é un debate político, é un asunto técnico. Pasado 26 de setembro, celebrouse unha reunión aquí na Praza do Convento coa presencia vosa do Concello, do Museo, do técnico municipal, arquitecto responsable de obra e técnicos da Xunta. Nesa reunión, segundo se acaba de confirmar oficialmente pola propia Consellería de Cultura, non se adoptou ningunha decisión final sobre o recebado e encalado. A Consellería aclarou públicamente que a solución definitiva dependerá da avaliación in situ que realicen os técnicos, unha vez se instalen os medios auxiliares e se poidan examinar o estado real das fachadas. Isto quere dicir que a Consellería mantén aberta a posibilidade de descartar o recebado, se os informes técnicos determinan que non é necesario. E isto, non o decimos nós, di o propio proxecto técnico, que xa recolle esta posibilidade. E leo directamente do proxecto técnico, é dicir, na páxina 37 di claramente: no presente proxecto contémplase unha partida para a execución dun tratamento de rexuntado a xeito de mostra, para ter a posibilidade de estudar in situ a conveniencia da aplicación do rexuntado de cal decorativo. É dicir, o proxecto xa prevé avaliar in situ a mellor solución para a fachada, incluindo a opción de manter a pedra vista mediante un tratamento de rexuntado. Por lo tanto, non existe ninguna imposición nin decisión pechada. O proxecto xa contempla esa alternativa. E será a avaliación técnica que determine o máis axeitado. E iso xa é o que vos confirmaron os técnicos na pasada reunión de apenas fai 10 días. E iso é exactamente o que a Xunta confirmou agora públicamente. É dicir, non hai decisión final. E a mellor solución aplicarase tras a inspección técnica do edificio. Por lo tanto, a polémica que se quere crear é artificial. Hai transparencia, hai diálogo e hai un compromiso firme de valorar a mellor solución técnica posible para conservar o edificio.
Dende o Partido Popular apoiamos esta postura, priorizar a conservación estrutural, actuar con criterios profesionais e evitar decisións precipitadas ou políticas que poidan poñer en risco a obra ou os prazos. O que non se pode facer é confundir a veciñanza, nin usar un proxecto tan importante como arma política. Por iso, dende o PP, presentamos unha enmienda para modificar o punto 2 que solicitaríamos á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural que revise a solución técnica da fachada in situ, como así xa se recolle no proxecto, coa participación de expertos locais e do museo, pero respetando o traballo dos técnicos e o proceso xa en marcha. Nós non vamos entrar en guerras políticas. O que queremos é preservar o patrimonio de Melide, garantir que as obras sigan o seu curso con rigor e defender unha restauración ben feita e avalada polos profesionais, non polos titulares. Nada máis, esta primeira. Bueno, que diga o Partido Popular que isto non é unha cuestión política cando creo que foi unha indecencia que o Conselleiro de Cultura viñera a Melide a unha visita e estaban os membros do Partido Popular e que este Concello como institución non soupera nada. Eso sí que é unha cuestión política. É un uso partidario de fondos públicos. Por lo tanto, non podedes escondervos que isto non é unha cuestión política. Por lo tanto, esta proposta que vamos a apoiar, creemos que é a solución que hai que dar. Pero non vos escodades que isto non é unha cuestión política porque empezaste a utilizar. Eso é o que quería dicir. Gracias. Vamos a ver, nós, como dixo o meu compañeiro, vamos a votar a favor desta moción. Esta moción, que creo que non ten nada de particular, eu falei ca voceira do Partido Popular, estaba tamén a voceira do Bloque Nacionalista Galego, e dixémoslle si se querían adherir. Eu, desde o meu punto de vista, que non son técnico, ti, por exemplo, neste caso, si eu non, non simplemente eu, como cidadán e como alcalde, teño que decir que eu non estou en contra dos técnicos, faltaría máis, pero os técnicos teñen criterios de unha maneira e de outra maneira. Non todos os criterios dos técnicos son, ou, mellor dito, poden entrar en colisión. Uns poden pensar unha cousa e outra. Pero, baixo o meu punto de vista, e máis alá da moción, evidentemente, si o que se pretende levar a cabo é recebar e calear de blanco, estará vostede comigo e que hai un impacto visual bestial, vámoslo poñer así. É dicir, é un impacto moi importante. Ao final, queiramos ou non, a Iglesia é un símbolo de Melide. Cando entra un por calquera das rúas, cando entra por calquera das carreteras, o que ve é a Torre de Melide, como eu a conocía cando era pequeno e a sigo conocendo como de vello. Estamos a favor da inversión? Lóxicamente. Estamos a favor de que se cumplan os plazos? Lóxicamente. Estamos a favor de que este ben o vexan os nosos fillos e os netos? Por suposto. Ahora ben, decía vostede que hai voluntade de diálogo. Perfecto. Pois busquemos a solución menos lesiva ao edificio en sí, que é o importante, e tamén respetando o entorno. É dicir, tampouco nós estamos pedindo unha cousa que seña extrañísima. E, bueno, e o que decía o meu compañeiro, a deslealtade institucional moitas veces raya moi alto. É dicir, que os membros do Partido Popular e o Conselleiro de Cultura estén diante da porta, eu este aquí, e nadie me diga absolutamente nada, e teña que ser eu o que baixo para saludalo, se iso é lealdade, bueno, vou non deixar aí. Que menos que se mande un correo, só os mandan con 3 horas de diferencia para ver se non pode chegar, non? Pero que menos? Ven un conselleiro a Melide, está diante do Concello e non lle di nada ao goberno municipal de Melide. E está
cos membros do Partido Popular, e agora di usted, non vamos a politizar. Claro que non vamos a politizar, pero non empecen vostedes politizándoa, porque iso é intentar ter rédito político porque se va a arreglar a Iglesia. E entonces ao Concello non chamamos. Somos os que temos que dar a licencia, somos os que temos que apoiar, por exemplo, o Museo da Terra de Melide porque considera que non é o axeitado que se vai facer. Home, pois mire, se non se quere politizar, o máis fácil en aquel día sería que viñaran aquí arriba e dixeran, bueno, mira, isto é o que nós tiñamos pensado, que outra cousa se podría facer? Bueno, pois hai outros interlocutores que levan perseverando e traballando por guardar, por transmitir os bens culturais de Melide, bueno, pois tamén se chama, tamén pode ser un interlocutor, cambiarse as opinións, etc. Que se van a cambiar as opinións, home, pois alégrome moitísimo de que se cambien. E se hai outra cuestión que se poida facer que non poña en perigo a estrutura, etc., etc., que xa digo que non son técnico, pois estúdiese, pode quedar a pedra vista. Home, pois, sin ser técnico, insisto, na miña opinión, quedaría bastante mellor. E, ademais, todas as xentes de Melide que estamos implicados en isto, creo que un porcentaxe moi elevado é as imaxes que sacou o museo, neste caso, el antes e el despois. Home, eu da xente que conozco non lle gustou a ninguén a solución, que é a única solución técnica. Tamén lle digo que unha vez entrados os documentos que teña que ser así, pero, hombre, déselle unha volta antes, preséntense alternativas distintas. Eu non quero que se malogren, porque aquí hai outra parte que vostede dixo que non se politice, pero hai unha parte que non me gustou moito, que dixo, non, para que se cumplan os prazos. Non vaya a ser que os que presentamos a moción sellamos os culpables. Home, antes de empezar a obra, señores, séntense cos interlocutores, miren cales son as posibilidades e, se se fai previamente, non pasa nada. Rentabilidade política de todo non se pode sacar. Ten vostede a palabra. Non, perdón, ten vostede a palabra. Sí. Primeiro de todo, dis que utilizamos isto como arma política. En serio. O sea, aparte do que acaba de decir o alcalde da visita institucional que non se comunicou ao Concello, tamén che digo que esa reunión que tivemos cos técnicos da Xunta. Sí, sí, sí. Pois espérate, así aproveito e pídoche que me traigas a niña a pouco, porque estou como... gracias. Podemos, verdad? Bueno, como iba dicindo, falas de utilizar isto como unha arma política e o que che decía parte da visita institucional que fixo, bueno, institucional non, da visita que fixo o conselleiro, que institucional pouco, porque respetou moi pouco o que é a institución do Concello de Melide, porque nin a Concelleira de Cultura nin o alcalde sabíamos que estaba aquí. Esa reunión cos técnicos que ti dis que mantivemos cos técnicos, tampouco se avisou ao Concello de Melide, nin a Concelleira de Cultura nin o alcalde. Si é certo que se falou co Museo da Terra de Melide, que os citaron, ve un representante, varios representantes da Xunta, un representante da diócese, os dous curas, e sorprendentemente eu atopeime coa reunión na praza do convento. Non sabía nin quenes eran, bueno, intuín, porque ao estar os curas.
e presenteime eu, metíme no medio da reunión, pedindo permiso, evidentemente, pero non fomos invitados en ningún momento. En ningún momento. E si teño que decir que falando co técnico da Xunta, si que dixo que, bueno, deu a entender basicamente que era unha cuestión de estética, porque tanto o recebado como o recheo das pedras é igual de efectivo, pero para el parecelle que vai a quedar como un turrón e entonces mellor recebamos. Bueno, de todas maneiras, creo que a persoa que debería estar defendendo, as persoas que deberían estar defendendo agora mesmo esta moción son as persoas que levan o Museo da Terra de Melide, que creo que son as máis capacitadas para defender esta moción. Pero como o regulamento non o permite, eu vou a poñer a miña voz ás palabras de Xosé Manuel Broz, que creo que é a persoa con máis criterio para defender esta postura. Entonces, vou vos a dar lectura dun escrito que el me enviou para que fixera esta defensa desta moción. Ante o proxecto que se quere facer de recebar e branquear as paredes oeste e sur da igrexa, fanse as seguintes consideracións. Facemos un repaso das nosas grandes perdas de patrimonio. Tiñamos un castelo, desfeito polos irmandiños. Cando o conde Sancho de Ulloa quiso reconstruir a capela maior do convento franciscano, hoxe parroquial, o propietario del, o bispo de Santiago, deulle a pedra do demolido castelo. Un testigo no preito que houbo di que vio acabar de derrocar la fortaleza a la gente del conde don Sancho y llévala para el monasterio de Santi Espíritus de Melide, y algunos vecinos los acusaron y ese testigo fue uno de ellos. Le parece que llevarían 50 carros de piedra. Vemos como o pobo protestou pola perda do castelo e que hoxe luciría moito no seu outeiro do que só nos queda o nome, o castelo. Tamén se demoleu a igrexa parroquial, románica, que estaba na rúa San Pedro, para construir a actual en San Roque, historia ben coñecida e publicada con nomes e apelidos. Aínda hoxe o pobo se lamenta da súa perda. Hoxe moito luciría no centro da vila, ao paso dos peregrinos. Isto foi nos anos 40. O cruceiro máis antigo de Galiza, na última restauración, actuouse dun xeito simplista e minimalista, deixando moi accesible ao vandalismo, nada monumentalizado como lle corresponde. Esta intervención faríana se o cruceiro estivese na Praza do Obradoiro en Santiago? Seguro que non. Cando veña xente sensible co noso patrimonio, restaurará de novo a base do cruceiro, cun deseño máis apropiado e respetuoso. A demolición do claustro do convento. Cando se construe a nova casa parroquial no ano 1898 para aproveitar a pedra e o espacio, demólese o claustro. Algún dos capitéis gardándose no museo. Estas son perdas que tivo Melide pola irresponsabilidade dos melidaos, que non souberon conservar o legado herdado para transmitírnolo a nós, os seus descendentes, porque o valor dunha vila é a súa historia e patrimonio. Agora estamos ante unha intervención importante. A parede sur da igrexa, onde agora queren intervir, polo que temos que considerar que está no conxunto monumental histórico-social da praza do convento, que é o centro arredor do cal xira toda a vida da vila e dos melidaos. A parte oeste só tiña de orixen a ventá. Logo, na reforma do ano 1898, abriuse a porta. E ao sacar os contrafortes que tiña do lado norte, abriu unha fenda de arriba a baixo, ben visible. Ao recebala, logo sufrirá os efectos da chuvia, os diferentes manchados e non presenta humidade. Considerar que estas paredes son do antigo convento franciscano, de coñecida e publicada historia. Fundado no século XVI, reconstruída a capela maior no XV, ampliada a nave polo ano 1760. Cando se ergue esta parede,
Sufriu a desamortización e a exclaustración do ano 1836, convertida en iglesia parroquial no ano 1842. Unha longa historia dun singular monumento, un convento franciscano con 600 anos de permanencia arredor do cal xira toda a vida de Melide. Razóns polas que hai que intervir con máximo respeto a súa orixinalidade e antigüedade peculiar e non tratalas como se fosen unhas vulgares paredes do século XIX, porque ese é o noso legado e estamos obrigados a transmitilo coa máxima autenticidade. As paredes están formadas por grandes pedras e sillares de cantería que forman unha estampa antiga e orixinal e nunca estiveron recebadas. Por outras paredes de igrexas antiguas do país sen recebar do século XVIII e anteriores, formadas con grandes pedras que resultaban con aparello de cal como estas. Construídos polos 1760 con pedra dos castelos de Melide e San Xurxo de Mourazos. Xa moito se escribiu sobre o negativo desta actuación, polo que resumimos o seguinte. Demostrado quedou que nunca foron recebadas e que o branco na grande superficie das paredes causaría un forte impacto visual, ademais de deslumbramento por darlle o sol de frente á do sur. E que ese paredón branco sería un intruso no entorno monumental, eclipsando aos demais coa súa presencia na praza. Ante isto, os promotores renuncian ao branco por un color area, máis discreto, cando a color propia deste país é facelo en branco, polo que alteran a súa norma e non son capaces de valorar estas paredes na súa peculiaridade. Non se entende esta flexibilidade na norma recebadora. Nesta praza está o monumento da antigua obra pía, hoxe capela de San Antonio, e o Concello do século XVII. O Hospital de Santi Espíritus, hoxe museo do século XIV, e a Casa de Pita, que foi o antigo refectorio do convento do século XIX. Polo que este carácter monumental da praza non se deberá alterar coa intromisión dunha grande parede recebada no centro, cambiando unha parede antiga de pedra por grande recebado baleiro, liso, vulgar, que borra a historia e a antigüedade, unha modernidade innecesaria e improcedente. Temos a obriga de considerar o seguinte: os melidaos responsables e coidadores do legado do noso patrimonio. O antigo convento... Vamos á conclusión, porque temos aquí unha pequena repetición. Conclusión: un pintor restaura un cadro retocando as faltas con máximo respeto, conservando o orixinal. Aquí o arquitecto repinta a parede de arriba a baixo, cun recebo vulgar e ordinario que elimina a pátina da historia e a antigüedade nas paredes. Velaí dúas formas de intervir no patrimonio, polo que procede actuar como un pintor, restaurando e retocando, respectando o orixinal coa súa pátina e non como un albañil que repinta, receba con color liso e monocromo, creando unha parede recién construída. Consideradas as consecuencias irreversibles que terá o recebado, cando no futuro veña alguén que queira eliminar o repintado co recebo, será unha operación irreversible, irrecuperable xa para sempre. A restauración non é unha ciencia exacta, vai segundo a moda que é moi actual, pois fai uns 10 anos a Casa de Xaneiro na esquina de San Antonio foi deixada en pedra, con ou sen permiso de patrimonio. Aí está, coa pedra á vista. Polo que agora non debemos consentir unha actuación que tanto afecta negativamente ao noso patrimonio sen que veñan xente de fora a impoñer unha moda que non gustaría a ninguén, sen ter en conta a súa localización no entorno da plaza. Se estas paredes da igrexa estiveran en Santiago, na Praza do Obradoiro, non o farían. Logo é un erro, un falso histórico, unha actuación que borra historia e antigüedade da igrexa na mítica e pública Praza do Convento, que temos diante dos ollos inevitablemente. E as paredes quedarán recebadas para sempre, polo recebado irreversible e irrecuperable.
E a conclusión final, estamos ante unha grande transformación patrimonial. Unha cousa é ver as paredes recebadas nun papel, outra é cando as contemplemos ao natural, co seu grande recebado na súa grande superficie, coa súa grande altura, será a súa grande presencia na plaza, a súa vulgar e monótona grandeza superando todo o demais. Unha imaxe moi pobre, artísticamente, unha degradación do conxunto da praza, monumentalmente. Alguén se otorgou o dereito de intervir nas paredes da nosa igrexa, na nosa praza do convento, na nosa vila. Prevaricación moral e artística, impoñendo un recebado que todos os melidaus rexeitamos, porque é irreversible, e que nós, os melidaus, sufriremos todos os días diante dos nosos ollos, e que estaremos na crítica do mundo de visitantes e peregrinos. O pobo non é técnico, pero é sabio na tradición e hai que respetar o seu sentimento polo patrimonio, que os melidaus temos xa de nacemento e non é bo impoñer e ir en contra do sentimento e sentir do pobo. E rogar aos que proxectan este recebo que se apliquen no tellado, na bóveda, na torre, que teñen grandes deficiencias, que xa teñen traballo abondo, polo que Melide lles quedará moi agradecido, sen necesidade de implicarse na modernización das paredes cunha intervención impopular, innecesaria e irrespetuosa coa nosa historia e patrimonio. En Melide, 5 de setembro de 2025, Xosé Manuel Broz Rey, melidao profesional, pintor e historiador afeccionado. E esta é a defensa que facemos desta moción. Creo que é a persona máis axeitada para poñer voz ao que pensa a maioría da xente de Melide. A maioría, incluídos os votantes do PP. Teño en conta, porque temos referencia de moita xente que non está de acordo con esta intervención e que realmente non é estrictamente necesaria, recoñecido polo técnico da Xunta. Que a él lle parece que estéticamente vai a quedar mellor recebada. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, penso que non se trata dunha cuestión de votantes de PP ou de DNG, en fin. Nós estamos de acordo en preservar o patrimonio de Melide e, bueno, evidentemente os criterios técnicos tamén están aí e hai que corresponderse. A Consellería de Cultura acaba de confirmar oficialmente, entendo que confirmou que non hai decisión final sobre ese recebado, como xa dixen, ou como xa se falou, e que a solución definitiva dependerá da avaliación técnica in situ. Cando se poidan revisar os muros coa montaxe do andamiaxe. É dicir, entendemos que a Xunta xa respondeu e xa aclarou a súa postura. Por lo tanto, entendemos que non hai motivo para unha moción que busca mellor crear ruido político, confrontar Xunta, veciños. É dicir, mentras falamos de falta de comunicación, a realidade é que houve esa reunión fai apenas 10 días cos actores implicados e o único que non houve foi vontade de contarlle a veciñanza realmente o que se falou aí. E iso entendemos que se acaba de aclarar, que a prioridade é salvar o edificio, solucionar os problemas patolóxicos que ten, que a opción da pedra vista se valorará técnicamente e que todo se fará co aval, evidentemente, dos especialistas. Por lo tanto, nós, neste sentido, vamos a apoiar toda a revisión técnica que mellore o proxecto, pero non participaremos en mocións que busquen frear inversións da Xunta ou poñer en dúbida tamén o traballo dos profesionais. Por lo tanto, por a nosa parte, se se acepta a enmenda, votaríamos a favor e, bueno, non abstendremos porque entendemos que o Pleno non pode nin debe sustituir os órganos técnicos de patrimonio cultural. Perdona, podrías entrecomillar o que dixeches para cambiar a emenda para votar a favor? Sería sustituir o punto 2
solicitar á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural que revise a solución técnica da fachada in situ coa participación de expertos locais e do museo, pero respetando o traballo dos técnicos e o proceso xa en marcha. Eu quero dicir unha cousa, oficialmente non hai nada, hai algo que saleu no periódico. Oficialmente habería, tería que a Consellería mandar un escrito dicindo o que ti dixetes. Oficialmente non temos notificación de nada. Por lo tanto, non se pode enganar a xente. Falemos claramente. Os técnicos, sí, son importantes, pero xa sabemos como é o tema de patrimonio. Vale? Quero dicir, se a Consellería está a favor de facer o que estamos demandando, que o diga por escrito. Non nos val se é real, porque eu non sei o que saleu na prensa se realmente é unha nota de prensa da Consellería. Nin sabemos eso siquiera. Por lo tanto, hai que ser máis serios nas cuestións. Non? Por lo tanto, dirán a propoñente da emenda, pero eu creo que está claro o da moción. Non? Bueno, pois chegados hasta aquí, por lo que entendo que falei con Ana, non está por la labor de incluílo, pois, polo tanto, votamos a moción tal e como se presentou polos grupos municipais que apoiamos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Seguinte moción foi presentada o 7 de outubro con registro de entrada 1866 e foi presentada polo Partido Popular. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Melide para exixir á Deputación da Coruña unha actuación urxente nas beiras rúas e travesía da entrada DP 4603 ao seu paso por Santa María. Para debatir a urxencia fai un... Si, dentro do Grupo Municipal do Partido Popular solicitamos que se declare a urxencia desta moción, xa que a situación que expoñemos afecta directamente a seguridade dos veciños e peregrinos que transitan a diario pola estrada 4603 ao seu paso pola parroquia de Santa María. Falamos dun tramo moi transitado, con beirarrúas, cos problemas que teñen de afundimentos, baldosas rotas, etc., que ademais forma parte do Camiño de Santiago. Non se trata dun problema estético, senón dun risco real de accidentes, caídas, especialmente para persoas maiores. A maiores é unha vía que soporta un tráfico intenso, que ademais verá incrementado o seu volume de circulación coa próxima posta en marcha da saída da autovía A54 en Quintela Santiso, que converterá esta estrada nun acceso habitual cara a unha zona de Melide. Para todo iso entendemos que non é razoable demorar máis unha actuación urxente e que a Corporación debe pronunciarse hoxe mesmo, porque cada semana que pasa o perigo mesmo. Ben, imos votar a urxencia desta moción. Votos a favor? Por unanimidade, pase vostede a defendela. Ben, a estrada provincial 4603 da titularidade provincial que une Melide con Ribadulla constitúe un dos principais eixos de comunicación dentro do termo municipal, ao seu paso pola parroquia de Santa María. Presenta un estado de conservación francamente deficiente, tanto no firme como especialmente nas súas beirarrúas e sendas peonís. As aceras atópanse afundidas, con baldosas rotas ou inexistentes, cubertas de maleza e sen mantemento axeitado, o que xa era unha situación de risco evidente para os peóns, especialmente para persoas maiores, familias e peregrinos do Camiño de Santiago, que empregan este tramo como paso obrigado na súa ruta cara a Compostela. Ademais, o aspecto actual destas beirarrúas ofrece unha imaxe lamentable e impropia dunha vila como Melide, que é punto de encontro de camiñantes e visitantes de todo o mundo. Compre suliñar que esta vía soporta un tráfico intenso e crecente, tanto de vehículos lixeiros como pesados, e que este volume se incrementará de maneira significativa coa próxima posta en funcionamento da saída da autovía 54 en Quintela Santiso, situado a escasos metros de San Martiño das Varelas.
É lóxico prever que esta conexión servirá de acceso natural e rápido cara ao núcleo de Melide e a outras zonas do Concello, polo que urxe mellorar a seguridade e a accesibilidade da estrada antes de que a nova conexión entre en servizo. A combinación dunhas beirarrúas deterioradas e un tráfico cada vez máis intenso converte esta travesía nun punto de risco evidente para a seguridade viaria e peonil, agravada pola ausencia de medidas de calmado de tráfico, como pasos elevados, resaltos, mellor sinalización ou iluminación. A Deputación da Coruña, gobernada por PSOE e BNG, non pode continuar desatendendo as súas responsabilidades en Melide mentras concentra investimentos e actuación noutros concellos da provincia gobernados por eles mesmos. Non poden seguir deixando de lado unha demanda que ven de anos atrás na parroquia de Santa María, nin continuar ignorando o deterioro progresivo dunha das estradas provinciais máis importantes do noso municipio. É hora de gobernar para todos, sen discriminación política e de actuar con responsabilidade nas vías provinciais que cruzan o noso termo municipal. Ademais, é necesario que se avalíe a situación nos núcleos de Campos e San Martiño das Varelas, tamén situados ao longo da estrada, que previsiblemente verán incrementado o tránsito rodado coas novas conexións viarias. Deben analizarse medidas correctoras que garantan a seguridade dos seus veciños e a reducción das velocidades excesivas. Acordos. 1. Instar a Deputación Provincial da Coruña a executar con carácter urxente as obras de reparación, reposición e mellora das beirarrúas e sendas peonís da estrada provincial 4603 ao seu paso pola parroquia de Santa María, garantindo o cumprimento das normas de accesibilidade e seguridade peonil. 2. Solicitar a Deputación da Coruña a implantación de medidas de reducción da velocidade na travesía de Santa María, tales como pasos de peóns elevados, resaltos, mellora da iluminación, sinalización e outras actuacións técnicas que permitan garantir a seguridade dos peóns e dos animais, que tamén temos moitas queixas nese sentido. Punto número 3, requerir a Deputación da Coruña a elaboración dun estudo de seguridade viaria na estrada ao seu paso polos núcleos de Campos e San Martiño das Varelas, co obxectivo de propoñer medidas correctoras fronte ao incremento de tráfico previsto pola nova conexión coa autovía A54. Ben, esta vou a contestar eu porque vamos a ver. Como vostede non descoñece, hai un proxecto da propia Deputación da Coruña asinada por Paco Cardesín, donde fixo un proxecto que leva a carretera de Santa María o que se conoce ahora como o Cruce dos Oitos. Bueno, nós eso xo fixemos. É dicir, xa mandamos toda a documentación, é dicir, o proxecto fixo a Diputación e nós xa mandamos, como demostra aquí o SIR. E, para o seu coñecemento, isto mandamos unha notificación ao presidente da Diputación, a concelleira de Obras da Diputación, que é a alcaldesa de Vimianzo, a súa vez, o xefe de Servicio de Obras e o propio Cardesín, que é o que fixo o proxecto. A carta que se lle enviou di o seguinte. Voulle ler literalmente. Melide é a confluencia de dous camiños de Santiago que máis peregrinos recorren. O camiño francés é o primitivo ou de Obedo. Segundo datos da Oficina do Peregrino, casi 500.000 peregrinos realizaron o camiño no ano 2024, dos cales 425.000 o fixeron por estas vías a pé. Segundo esta oficina, o camiño francés o recorreron máis de 236.000 peregrinos, mentras que polo camiño primitivo foron case 24.500, o que fan máis de 260.000 persoas circulando por estas vías. Unha vez que o camiño francés e o primitivo confluen no casco urbano de Melide, os peregrinos teñen que pasar de xeito obrigada pola estrada CP 4603, estrada de Visantoña, camiño do núcleo tradicional de Santa María e cara a Santiago de Compostela. A estrada conta con beirarrúas de non máis de 1,50 de ancho a cada lado, enténdese que é claramente insuficiente para o tránsito de peós que soporta e que, polo tanto, precisa ser arreglada. A este tránsito de peós haberá que sumar o incremento de vehículos que, sen lugar a dúbidas, se producirá no momento que entre o funcionamento a autoestrada A54 Lugo-Santiago e que, por simple proximidade, a estrada provincial vai servir de conexión. O Concello de Melide é coñecedor de que se ten realizado por parte da Deputación
documento que nós temos dun proxecto para a reordenación do espazo urbano da DP 4603 entre o punto kilométrico 682 Melide con data de marzo de 2023. Polo exposto, solicítase á Diputación da Coruña como titular da estrada que se teña en consideración a ampliación das beirarrúas da estrada Cepetal, Estrada de Santoña, ao seu paso polo núcleo tradicional de Santa María de Melide para a mellora da accesibilidade do Camiño de Santiago, segundo a documentación técnica elaborada pola propia Deputación da Coruña. Eu creo que este documento xa lle mostrei a vostede no seu día, conoce perfectamente o documento, sabe por quen está feito e nós estamos de acordo ca moción. Presentado está, polo tanto, non dá máis de sí. E o que lle engadeu, pois non estamos en absoluto en falta de sintonía. Polo tanto, isto está enviado, insisto, só ten o presidente da Diputación, bueno, como demostra o SIC, é dicir, é evidente, e despois mandouse un correo a un señor que se apellida Blanco, que é xefe del Servicio de Obras, e a propia diputada encargada de obras da Diputación. Por lo tanto, iso é o que podo dicir e nós estamos absolutamente de acordo. Por lo tanto, se non hai nada máis que decir, votámola. A moción presentada polo Partido Popular, votos a favor, por unanimidade, por lo tanto, non hai nada que... Moción tamén presentada a data 7 de outubro, moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Melide para que o Concello solicite á Consellería de Educación un convenio de cofinanciamento para a reparación do pechamento do Colexio da Martagona e realizar un plan de actuación nos centros educativos do municipio. Vamos votar a urxencia desta moción, entonces faga unha especie de preámbulo para defenderla con posterioridade, se sale aprobada. Ben, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta esta moción con carácter de urxencia porque, bueno, falamos dunha cuestión que afecta directamente a seguridade e ao benestar dos nenos e nenas do Colexio da Martagona. O patio do centro, pois, permanece pechado debido ao mal estado do seu peche perimetral, obrigando os alumnos a permanecer dentro das aulas durante o recreo. Non estamos a falar dunha obra complexa, nin dun investimento millonario, senón dunha actuación básica e necesaria que afecta, pois, as familias dos rapaces do colexio, os rapaces directamente. Por iso consideramos que esta moción debe ser tratada hoxe, porque cada día que pasa, pois, é un día máis con problemas sin resolver. Vamos a proceder a votar a urxencia desta moción. Votos a favor. Por unanimidade, apróbase a moción, pasa a defendela o portavoz do Partido Popular. Ben, o Colexio da Martagona de Melide presenta un grave problema no seu peche perimetral que obrigou a manter pechado o patio ou está obrigando a manter pechado o patio durante o recreo, limitando así o uso normal das instalacións por parte do alumnado. Esta situación é consecuencia do deterioro acumulado e da falta de reparación, conservación, mantemento ao longo do tempo. Non se trata dun feito illado, xa que tamén noutros centros educativos do municipio existen deficiencias visibles en cubertas, carpinterías, peches, instalacións derivadas da falta dun plan de mantemento continuado. Segundo o acordo entre a Consellería de Educación e a FEGAN, corresponde aos concellos realizar as tarefas de reparación, conservación e mantemento dos colexios públicos, incluindo a conservación dos peches perimetrais, patios de xogos e zonas exteriores. Neste sentido, a Consellería de Educación manifestou a súa disposición a colaborar cun convenio de confinanciamento ao 50% para acometer a reparación ou sustitución do peche do Colexio da Martagona. Dende o Grupo Municipal Popular consideramos que a prioridade neste momento debe ser resolver con rapidez a situación do Colexio da Martagona, garantindo a seguridade dos alumnos e recuperando a normalidade no centro.
pero tamén planificar de maneira seria o mantemento dos demais centros educativos de Melide, para evitar que se repitan situacións similares. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Melide propón ao Pleno da Corporación adoptar as seguintes medidas. Acordos. O Pleno do Concello de Melide recoñece a súa responsabilidade en materia de reparación, conservación e mantemento dos centros educativos do municipio conforme establecido no acordo entre a Consellería de Educación e a FEGAM. 2. O Concello de Melide solicitará formalmente á Consellería de Educación da Xunta de Galicia a sinatura dun convenio de confinanciamento ao 50% para a reparación ou sustitución do peche perimetral do Colexio da Martagona. 3. O Concello de Melide acordará a realización dunha inspección técnica completa nos centros educativos públicos do municipio por parte de persoal técnico competente co fin de detectar as deficiencias existentes en materia de reparación, conservación e mantemento. E a partir deste estudo, o Concello elaborará unha programación de traballos e intervencións priorizadas destinadas a corrixir de forma progresiva as deficiencias detectadas nos centros educativos. Ten a palabra entonces a vocera do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, vamos a empezar. Antes falabas de politización e esta moción ten un tinte bastante politizado. Primeiro, empezamos. Falades de que é unha situación de deterioro acumulado, e tan acumulado. O sea, o deterioro do muro non é de fai 6 anos que está o goberno de Diante Melide, nin fai 6 meses que está o BNG. O sea, o deterioro do peche perimetral do Colexio da Martagona é o que viu o Melide e que visitei moito ese colexio, leva anos e anos e anos deteriorándose. Eso para empezar. Segundo, falades aquí dun convenio de confinanciamento ao 50%. Mira, vamos a ver, xa que sodes tanto de criterios técnicos, porque Dalia sí que se rixe sempre por criterios técnicos. Convenio da FEGAM. E aquí pon. As obras de reparación, conservación e mantemento que deben realizar os concellos nos centros educativos da súa titularidade son: no interior, pintura, reparación de carpintería, reposición de portas e outros elementos de carpintería, manilla de portas, cristais rotos, reposicións de bombillas, fallos de electricidade, roturas de tuberías, tanto sanitarias como de calefacción ou fecais, fallos no funcionamento da caldeira, limpieza de fosas sépticas, etc. No exterior, goteiras no tellado, limpeza de canalóns e reposición de canalóns e baixantes, pintura, reposición de cristais, limpeza e axardinamento de zonas exteriores e de patios de xogos, conservación e reposición de xogos para alumnos de infantil, desatascamento de conducción de augas, conservación dos peches perimetrais, conservación, e das portas de acceso de modo que se impida o libre acceso dende ou para o exterior. Vale, aquí temos o acordo da FEGAM. Primeiro, o Concello de Melide non está adherido á FEGAM. A FEGAM. O acordo ese que firmou a Consellería de Educación coa FEGAM. Vale, non estamos adheridos. Primeiro. Segundo, aquí deixa claro cales son as obras que ten que realizar o Concello. Informe de intervención técnicos. Conclusións. Despois de facer o informe correspondente, menciona cales serían os servicios que ten que facer o Concello e pon iluminación e calefacción, limpeza, suministración de agua, recollida de lixo, reparacións consistentes en mantemento de tellados, pintura, conservación de portas, xanelas e cristais,
mantemento do edificio en condicións normais de uso, sen que deban incluírse neste concepto as reparacións xerais e extraordinarias nin as de renovación, ampliación e mellora que corresponderían á comunidade autónoma. A parte pon asignar aos conserxes non devanditos dentro do cargo do Concello. Igualmente, cabe mencionar que non se ten constancia por parte desta intervención municipal da existencia de ningún convenio coa comunidade autónoma neste eido. Vale. E agora, o terceiro e último informe técnico do técnico municipal. Vale. Foi unha visita realizada ao colexio número 2, bueno, colexio de Martagona, no día 17/9/25, e fai un informe, xa tiña un informe previo, pero fixo un informe máis completo. E pon, mentras o muro de bloque non presenta máis problemas que a necesidade de dispor dun acabado, posto que é dun material que non se atopa preparado para quedar visto, a celosía de formigón presenta numerosos desperfectos. Vale. E di, pódese comprobar a simple vista que en gran parte do peche de celosía aparecen numerosas pezas con armaduras oxidadas. A presencia de óxido provoca que o ferro incremente o seu volumen en ata 8 veces o original, reventando o formigón. Inicialmente aparecen fisuras que se van agrandando ata ser gretas, para posteriormente desprenderse o material, quedando a peza completamente arruinada. Bueno, fai aquí un... Leovolo por si queredes para ter máis... As estimacións que fan os fabricantes de prefabricados de formigón da vida útil deste tipo de pezas é de 50 a 100 anos. Tendo en conta que a construción do colexio data do 1983, pódese contar que a idade dos elementos do peche é de máis de 40 anos. Tendo en conta que os prefabricados se atopa no exterior, a intemperie, é que a calidade de fabricación destes elementos nos anos 80 non é a mesma que teñen as pezas actuais, e agora ben, pódese entender que as pezas de celosía de formigón do peche do CEIP teñen chegado ao final, ao límite da súa vida útil. Informe do arquitecto municipal. Polo exposto e a xuízo do técnico que asina o presente informe, recoméndase que a realización dun novo peche do CEIP na Martagona no tramo da rúa Martagona e Santiso, a sustitución do peche existente e a realización dun peche novo excede o que se entende por conservación e mantemento, no tanto que se trata da sustitución dun elemento completo existente por un novo, non de xeito puntual, senón de xeito global. Vale. E, aparte de eso, dentro do Concello de Melide ofertóuselles opcións ao centro, ao colexio número da Martagona, para que poidesen sair os rapaces, e agora, aquí está, vamos a ver. Según a directora do centro, según manifesta a directora do centro, que fala coa unidade técnica da Xunta, hai un presuposto feito dende o ano 2023, según ela. Se hai un informe feito, é de supoñer, que un técnico da Xunta veu aquí, veu a situación do peche, fixo un informe e presupostaron. Se fose cousa do Concello, non o farían, porque le saben que iso non é cousa do Concello. E despois o de vender a moto do 50%, cando saben que é algo que pertence á Xunta, que non é cousa do Concello, isto de verdad... É que despois falamos de politización. Ainda recordo, antes das eleccións nas que entrou adiante Melide a gobernar, había unha promesa
feita por Dalia, porque yo dixo bastante xente, que se entraban iban a ter o peche arreglado e máis, iba a haber un patio coberto. E agora vimos con meter prisas. Hombre, pois vamos a ver, se vos preocupades pola seguridade dos nenos, o que tiña que facer é decir, chamar ali e decir, oye, mira, se o tiñades presupuestado, facedio. E nada máis. Bueno, vou falar un momento deste asunto. Primeiro, nós non financiamos a Xunta de ninguna maneira, porque a Xunta non nos financia absolutamente nada. Entonces, cada un ten que cargar cas responsabilidades que lle corresponden. E, por certo, fala vostede dun 50%, dirían yo vostede, porque será do Partido Popular, porque a mí non me dixeron nin palabra de financiar nada. Eso volve a ser outra vez deslealtade, pero vamos, descarada. Así non se anda pola vida. Así non se anda pola vida. Aquí o rollo que se escribe nos posts e historias desas, a min nadie me dixo nada, ni 50, ni 3, ni 2. Ni se me presentou ningún proxecto, ni nada. Bueno, a vostedes que tanto lle gustan os informes de intervención, está clarísimo. Nos, o estrutural, non o tocamos. Nos é mantenimiento e conservación. Como decía antes Ana, temos aquí un documento da FEGAN firmado polo seu secretario xeral donde di que é o que temos que facer. E nós non temos que substituir cousas que señan que se integren e que señan estruturais. Cousas puntuais. Puntuais. Non cuestións que son excepcionais. Por exemplo, isto é o que din desde a FEGAN. O informe de intervención non me vou exceder. Segundo, nós non temos ningún convenio ca Comunidade Autónoma de Galicia. Terceiro, eu pedín 2 informes, os 2 arquitectos que teño, e os 2 coinciden exactamente no mismo. É dicir, vou volver a ler a conclusión. É dicir, o que ten que facer é, primeiro, o cierre é do ano 83, era eu concelleiro en Melide, e fun inaugurar con outra xente ese grupo escolar. Ano 83, é dicir, fai 43 anos que se di pronto que está ese cierre e nadie lle fixo nada. Nadie. Nadie é nadie. E conclúe o arquitecto que a vida útil dese cierre acabouse. E ademais aquí hai 2 elementos nese peche. Hai o muro e hai a parte que excede do muro que ten unha especie de celosías. Pero que o arquitecto municipal entende que os cementos, a súa vida útil tamén acabou. Estuveron sempre a intemperie e os materiales que se utilizaban o ano 83 non chegan hasta aquí. Entonces, falei tamén con unha persona do seu grupo e dixen, non politicemos isto e arreglemos isto. Arreglemos isto. E agora venme un 50% que alguén dixo, que non sei quen é ese señor que dixo, que a mí non me dixo nada, ni palabra. Eu levei aos técnicos municipales en compañía da concelleira de Cultura, estuvemos ali cos 2 arquitectos mirando todas as cousas, tanto no interior como no exterior. Tuvemos unha reunión ca directora do grupo escolar que, teño que decir, e digo sin ningún problema, nin arre nin xo, que cumpla co traballo para que foi nombrada directora. Vale? Igual que eu teño que cumplir co meu traballo sendo alcalde, que cumpla ca súa labor. Ou resulta que é a primeira vez que está no grupo escolar e nunca veo o deterioro de todo o peche perimetral. Nunca veo. Pois, home, que pasei máis. É dicir, que non se metan nas aulas. Entonces, eu estuve falando en compañía, unha vez máis, ca Concelleira de Cultura. Estivemos cas AMPAs e, en principio, dixeron, primeiro, nós non temos nada que ver na decisión de quen a tomou, de que os nenos poidan ou non poda salir. Eso non fomos nós. A AMPA o que di é que está claro que o peche perimetral está estragado, pero está estragado non para facerlle un mantenimento, está para tiralo e facelo de novo. Eso é para o que está. E iso é o que ten que facer a Consellería, que é
facer unha obra estrutural, que é o peche. Aí non vale con mantenimiento. E sabe perfectamente de que estou falando porque os informes fixeron os colegas seus. Entonces, se a vida útil está acabada, non hai mantenimiento posible, senón que hai que tiralo, facer as zanxas correspondentes, poñer os cementos correspondentes, poñer o muro correspondente e as celosías ou o que se quera poñer. Iso non é mantenimento. E despois, volvo a insistir en esta parte que me molesta profundamente, ese 50-50 que non sei a quen lle dixeron. Pois ao mellor dixeron diante da plaza do convento tamén. É dicir, e non é a primeira vez. Pero estou empezando a cansarme. Porque xa houve unha rolda de prensa en este mismo concello, houve unha rolda de prensa onde estaba a radio pública e a tele pública e non se lle dixo nada tampouco ao goberno de Melide. É dicir, prestamos as infraestructuras e non se nos dice nada. Bueno, pero que pasa aquí? Non hai ningún respeto polo goberno de Melide. Non hai ningún respeto. Perdeuse absolutamente o respeto. É dicir, a que xoga o Partido Popular? Cando están eles hai que respetalos, e cando non están eles non se respeta a ninguén. Así eu creo que non se vai pola vida. E na política hai, de vez en cando, non sempre, pero hai que decir a verdade. A verdade, eso como denominador común. E o que estamos falando ahora mismo do peche perimetral é que non ten ningún sentido. E vostedes, estou convencido que o saben, e andan xogando a un xogo que ao final non se resolve o problema. Vostedes que están intentando outra vez, como fixeron con Sogama anteriormente, están intentando quitarlle a responsabilidade á Consellería de Educación que na ten, e pasarlle ao Concello. Ya van a venir as elecciones, entón, canta máis merda mellor. Non, mire, así non van as cousas. E despois, volvo a insistir, os rapaces, alguén decidiu dentro do propio grupo escolar que saliran ou non saliran. Desde logo, o Concello de Melide non ten nada que ver. E o Concello de Melide non se nega, en ningún dos casos, a facer un mantenimento que corresponda, porque algún día ao mellor teño que explicar como deixou o Partido Popular o Pastor Barral, ao mellor teño que explicar, que mantenimiento fixeron ali, ao mellor teño que explicalo. E se teño que explicar, explicareino. Explicareino con datos. É dicir, abandono absoluto e total. Tuvemos que facer nós, desde que entramos, absolutamente todo. Por lo tanto, a min, esta moción xa lle digo que por min, personalmente, non pasa. Nin de broma. E cada un que se responsabilice da parte que lle corresponde. E iso é o que digo eu. Creo que querías decir algo. Si, teño que aclarar unha cousa, porque eu chamei a FEGAM antes desta moción, xa cando xorde todo isto. Este escrito da Consellería de Educación, que é do 19 de outubro de 2007, sí, é por un acordo que non ten nada que ver cos colexios, porque o acordo que quería firmar a Educación coa FEGAM non se chegou a firmar porque estaba en contra a FEGAM. Eso dixéronmo directamente na FEGAM e por eso me mandaron esta carta que mandou a Consellería á FEGAM unilateralmente, dicides, aquí tenéis e os lo coméis, como sempre pasa para os concellos, porque a FEGAM está en contra de isto. Por lo tanto, hai que dicir a verdade á xente tamén. E como din os informes, son dúas líneas. De acordo coas responsabilidades que indican no informe do Departamento de Intervención en base ao punto de vista doctrinal, as obras de demolición dun elemento construtivo e a execución doutro elemento ex novo en ningún caso se poden entender incluídas dentro das tipoloxías de obras de reparación, mantemento e conservación, segundo as definicións legais destas e, por tanto, dentro das atribucións do Concello de Melide, que si sería responsable da conservación e mantemento do muro durante a súa vida útil. Nada máis. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, alégranos efectivamente que agora si se teña en conta os informes dos técnicos. Pois sí, efectivamente, as pezas de celosía, pois, evidentemente, teñen unha vida útil, como decía, ¿no? entre
entre 50 e 100 anos. Bueno, neste caso non teñen 50 anos bueno, correcto. Pero, bueno, a vida útil, evidentemente, disminúe sempre por falta de conservación, quero dicir. Non me digas eso, porque o que me estás dicindo son as pezas que se fan ao día de hoxe, non as pezas que se facían no 93. Manifestaba no informe, non o estou inventando, quero dicir, dixeron vostedes agora, quero dicir, claro, efectivamente, entonces, eu penso que, vamos a ver, fora de todo pretexto, que o que hai que tratar de resolver unha situación que teñen aquí, ou que temos aquí no noso Concello, en unha escola, neste caso, pública. Evidentemente, cando un material non se conserva, pois ao longo do tempo, efectivamente, deteriorarase e terminarase, non? É dicir, se nós non mantemos un tellado dunha casa ou dun edificio, pois, efectivamente, cos anos, pois, deixará de ser unha conservación porque caerá, habrá que facer un novo. Eso é evidente. Por lo tanto, deterioralo polo paso do tempo non é unha excusa. É a consecuencia directa de anos sin facer mantemento. Bueno, pois, en fin, pois, o mellor fai 47 anos, como di vostede, que nadie lle fixo mantemento, pois pode ser. Pero, evidentemente, é un defecto de mantenimento. Que un material se destruya antes de chegar á súa vida útil, de algún xeito. Será culpable dos que durante 37 anos non fixeron mantenimiento. Claro, entonces depois é posible facer un mantenimiento que se fai 37 anos que non se fai mantenimiento. Non, claro, evidente. Sí, o 47, porque cando, efectivamente, algo se coida, pois non chegaría a ese punto. O peche xa estaba así antes do verán, houve tempo para actuar, e, bueno, o problema, en fin, é que os nenos agora están encerrados nas aulas e aquí, pois, non sei, o que pretendemos parece ser que estamos buscando disculpas para non resolver o problema. Nos propoñemos algo tan sinxelo como sentarse coa Consellería, solicitar un convenio de colaboración para actuar xa, resolver o problema de forma definitiva. Estamos falando de pouco diñeiro e estamos falando, pois, efectivamente, que a Xunta, ou neste caso a Consellería, estáse ofrecendo a ese cofinanciamento. E se me permiten, investir en arranxar o peche do colexio e investir no futuro dos nosos nenos. E iso sempre debería ser unha prioridade. Creo que non é cuestión de cartos. Falamos dunha inversión, pois, en fin, mínima para resolver esta situación. Pero que hai un problema de prioridades, probablemente. Mentre se gastan recursos en asesores externos, en comunicación, en levar redes sociais que apenas chegan aos 4 me gustas, pois deixase de atender o esencial, os máis cativos. E decías, Ana, desas propostas nosas de campaña electoral. Aquí xa fai uns meses que, bueno, por outra situación do colexio se falou nese sentido. Nos brindámonos xa a colaborar nese momento, é dicir, a sentarnos, a ir á Consellería a buscar solucións para o colexio número 2. Falábase do patio, fai uns meses, non sei se recordades. Pero, bueno, en fin, a nós tampouco ninguén nos chamou neste sentido. Permítame unha reflexión final. Mentre vostedes ven branca a fachada da igrexa, o único que se ve negro hoxe é o presente dos nenos do Colexio da Martagona, pechados nas aulas sen poder sair ao patio. E isto deberían facernos pensar en que lugar poñernos as prioridades. E nada máis por a nosa parte. A mí realmente esto me parece surrealista. No sé si es que yo tengo un déficit de entendimiento o se nos quiere tomar el pelo, porque si ya antes del verano estaba así y eso hay que tirarlo, pues la Xunta tendría que haber hecho, bueno, la Consellería de Educación tendría que haber hecho antes del verano. Yo la verdad es que no, por más que intento de procesar la información, o soy cortita o me están tomando el pelo. Y creo que corta no soy. Vamos a ver, é que de verdad non sei se é que pretendedes tirar para diante como os toros como os cabalos de rejoneo sin pensar o que decides. O sea, tedes informes técnicos que vos resides vos sempre por informes técnicos, sempre mo recalca Dalia, informes técnicos. Tedes informes técnicos e sabedes que é a responsabilidade da Xunta, que sabedes que non é cousa do Concello. Sabédelo perfectamente.
Entón, queredes facer algo? Queredes axudar? Porque nós puxemos o que nós podemos facer, que é, de momento, pechar con unha rede para que os nenos poidan sair, que se non salen non vai a ser responsabilidade do Concello, porque non o foi en ningún momento, non foi decisión do Concello encerrar os nenos nas clases, nin decirlles que non saíran. E máis, esta concelleira en persoa ofreceulles o uso do polideportivo para que fixesen, mentras non se soluciona o tema da tensión esta que teñen entre a dirección, a AMPA, os profes, a consellería, que utilizasen o patio, o polideportivo, para que non estivesen enterrados nas aulas. De momento non o aceptaron ou non o usan. Pero autorización teñen para usalo. E puxemos a malla para resolver puntualmente, agora mesmo, provisionalmente, o feito de que os nenos poidan sair ao patio mentres está este bo tempo, sin que corra perigo a súa integridade. Pero que digades, isto da cofinanciación e de que temos que poñer a solución e, hombre, non xoguedes con estas cousas. Con isto non se pode xogar, En ningún momento se utilizou isto para botarvos, porque parte da culpa ten o goberno do PP, porque todo isto empezou en tiempos xa. No? Bueno, que me estás dicindo? Que isto é de fai 6 anos? Porque eu teño escritos de fai 12 anos, falando do peche, da dirección, falando do peche, de fai 12 anos. Fai 12 anos que eu sepa, o BNG non estaba hai todos amigos. Hombre, o que non pode ser é botar porquería, porque estes buratos xa estaban fai moito tempo e van aumentando, claro que sí que van aumentando. Pero eu non sei porque eu non son técnica, non son arquitecto, pero ti dime como solucionarías ti, porque o arquitecto municipal dixo que non había maneira de facer un mantemento deso, que unha vez que se dilatan os ferros, rebentan, e non hai opción. Según ele, que eu non son técnico, nin son arquitecto. Dito tal, o cual vou a presentar unha emenda. Vale. A ronda. Vale. Vamos a ver. Xa explicou Ana, e dicir, eu sei, eu estudei nese colexio, por lo tanto, conozo ben por dentro e por fora, e todo os mogollóns de anos que pasaron. E como dixo Ana, as celosías esas, non sei como se chama, as celosías, xa había dende hai 10-15 anos moitas sinelas. Por lo tanto, eu non sei para que están os inspectores, de verdad os digo, porque esa é a responsabilidade que ten a Consellería. É dicir, nós non temos que estar inspeccionando os colexios todos os días, nos terán que transmitir. E despois, dicir que hai un acordo da FEGAM con educación sobre este tema, xa dixe que a propia FEGAM o desminte. Por lo tanto, hai que dicirlle a xente, como dixen, a verdade. E como dixo o alcalde, é unha tomadura de pelo sacar aquí un confinanciamento do 50% que non existe oficialmente. E non existe porque sabe perfectamente a Consellería que ten que asumir ese custo. E o sabe perfectamente. Porque nós facemos os mantementos dos ascensores. É que, verdade? Nós pagamos as revisións das caldeiras, porque é a nosa responsabilidade. Vale? Etcétera, etcétera. Por tanto, cada unha aquí cada sección, ou vamos volver outra vez a caixón desastre, veña Concello a seguir pagando do 300.000 por un lado, 400.000 por el outro, cando son responsabilidades da Xunta de Galicia. Por tanto, non usedes os nenos e nenas para facer política. Decide os vosos compañeiros da Xunta de Galicia que asuman as súas responsabilidades, por favor.
e o antes posible. Gracias. Bueno, antes de que presentes a moción, cando as celosías estaban estropeadas, sí, estiveron os arquitectos municipales, os dous, ademais. Eso non se pode encofrar, como ti sabes perfectamente. Ni se pode encofrar, ni me recomendaron que cambiara as celosías que estaban estropeadas por outras novas. Non se pode facer porque a base está estragada. Ou ese é o criterio técnico que eles poñen en riba da mesa. Por outra parte, dis, é un gasto mínimo. Home, pois que o fai a Consellería dunha vez. Que é un gasto mínimo. Vamos allá, venga. E que non veñan con ese 50-50. O 50-50 eso a mí mosqueame especialmente porque ni me mencionaron nada e que eu lle pida a Consellería. Entón, a Consellería que fai? Do oficio non fai nada. A que se dedica? Se non mira polos colexios, a que se dedica? Porque se chama Consellería de Educación. Podemos chamar de outra maneira, que se dedica a algo e que faga o seu traballo e que non queira sempre derivar as súas propias a súa propia falta de xestión en outras administracións. Os concellos empezamos a parecer un pouco así como os basureiros da administración superiores. Cando non queren asumir as historias, para outros son. Por exemplo, bueno, ni non vou dicir. A cuestión é que asuman as súas responsabilidades e que fagan o peche perimetral. O peche perimetral leva 43 anos. Desde 43 a 6 que levamos nós, se yo quitan, quedan 37. Quen mantuvo ese peche perimetral durante 37 anos? Pois, ao mellor non tiña ningún defecto que se lle vira, pero se acabou a vida útil, acabou. E entonces, eso, ti sábelo moito mellor que a min, non é mantenimiento, é, como decía antes, estrutural. E se é estrutural e é un gasto mínimo, como ti me dis, que o fagan dunha puñetera vez e non manteñan eles os nenos dentro do sitio. Que xa sei que non son eles, que foi unha decisión dentro do interno. Pero poñamos as cousas no seu sitio. Que veñan a pala, que arranque o peche perimetral, que fagan os buratos correspondentes, que boten os cementos correspondentes e que fagan un muro que consideren oportuno. E despois, a partir de aí, ya lo mantenemos. Pero primeiro que o fagan. Perdón. Imos a presentar unha emenda de sustitución. Entonces, o primeiro punto sería: o Pleno do Concello de Melide recoñece que a responsabilidade da sustitución do peche perimetral do CEIP número 2 da Martagona é competencia exclusiva da Consellería de Educación da Xunta de Galicia. Segundo punto, o Concello de Melide solicita á Consellería de Educación da Xunta de Galicia a sustitución do peche perimetral do CEIP número 2 da Martagona. E número 3, dar traslado deste acordo á Consellería de Educación da Xunta de Galicia. Bueno, esa é a emenda que propón a concelleira. Estás de acordo ou non estás de acordo? E antes de que se me escape, nada máis, mañán faremos unha carta dedicada, pois sí, nós facémoslo oficialmente, mandaremos ao Conselleiro de Educación para decirlle cal é o problema, cales son os informes, etcétera, etcétera. Iso sí lo vamos a mandar. E esperamos que teñamos unha contestación positiva. Unha vez falado disto, presentou unha emenda concelleira, non sei se estades de acordo en aceptala ou non. Bueno, pois entonces votamos a nosa propia, votamos a moción. Votos a favor? Votos en contra? Decae a moción. Se houvese algún rogo. Algún rogo? Alguna pregunta? Ben. Ok. Bueno, pois entonces dáse por rematado este pleno do día 7. Boa noite.